Bienvenidas y bienvenidos a todos a esta primera sesión da séptima edición do seminario Hábitat a Escala Humana que vimos desenvolvendo dende Arquitecturas en Fronteiras de Galicia, pois hai algúns aniños, inda que non podemos facer todas as edicións, non? De xeito regular todos os anos, pero estamos nelo. Nesta séptima edición queremos abordar un tema que, como sempre, os seminarios non conectan un pouco as inquedanzas do grupo de Arquitecturas en Fronteiras de Galicia, particularmente do grupo de Educación para o Desenvolvemento, pouco as inquedanzas que temos, non, da práctica que estamos desenvolvendo en cada ano, en cada período, que cousas nos van suscitando aí, non? Dúbidas, ilusións, malestares, benestares, e poder compartilas con outras persoas, colectivos que levan pois xa percorrido, non? Nestos temas, nestas cousas que nos veñen interpelando e que poder compartir, non? E aprender con eles e con elas. Neste caso, este ano queríamos adicar un poquinho máis especificamente o seminario a educación para isto que chamamos educación para a transición ecosocial, non? O ante a crise climática, o ante o colapso, mil formas que temos de chamalo, non? Pero, en última instancia, como educarnos, non? Como revisarnos, como cuestionar as nosas prácticas, a nosa cultura, para poder ir virando cara a unha forma de vivir e de relacionarnos máis cuidadosa, non? Con nos mesmas, nas nosas relacións, co entorno que nos acolle, que nos dá vida e do que dependemos para vivir. Entón, chamamos a esta edición Convertir a necesidade en desexo. Un pouco obedece a esta sensación que tivemos este ano de que é unha necesidade imperiosa da humanidade, non? Que estamos abordando, que temos que abordar, pero que sentimos nos centros educativos nos que traballamos ou coa población coa que traballamos máis directamente unha forte resistencia, non? Con este tema. Entón decíamos, bueno, é unha necesidade, pero como podemos facer que isto sexa desexo tamén, non? Que non o vexamos como que temos que ser mártires deste proceso, desde un punto de vista de sacrificio ou de perda, sino que, bueno, desde un punto de vista máis positivo, non? De desenvolvemento para nós, persoal e colectivamente. Entón, bueno, convidamos en dúas sesións a persoas que levan tempo aí investigando, probando, non dándose cabezazos, abrindo fendas, atopando algunhas cousas e preguntándose outras que nos poden contar hoxe, non? O obxectivo do seminario que se vai a organizar en dúas sesións, hoxe unha horiña e media calculamos, o próximo mércores, día 27, outra hora e media, na que seguiremos abordando este tema. O obxectivo do seminario é pois facilitar un pouco esta reflexión sobre a educación ecosocial, sobre as dificultades e oportunidades que encontramos para avanzar, non? Na transformación desta cultura e destas prácticas, indagar nesas fendas, non? Que podemos atopar para avanzar neste cambio que precisamos e identificar tamén boas experiencias, non? De educación, no dereito a este hábitat que é un pouco o noso paraugas desde unha perspectiva de cuidados, unha perspectiva ecosocial e ecofeminista. E como vos decía, xurde un pouco da incorporación que estamos a facer no noso traballo de educación en dereito ao hábitat, que ven desenvolvéndose desde hai anos, dun enfoque máis claro desde o ecofeminismo, non? E que, bueno, pues aí nos atomamos pues, tamén con dificultades que queremos compartir. Nos plantexamos preguntas, non? Queremos grandes preguntas que, bueno, pues, entre todas intentaremos aportar algún graniño de arena, non? Algunhas serán como que hoxe unha vida digna, non? É un hábitat digno neste contexto de crise ecosocial e pandémica, tamén ou pós-pandémica, ou non sabemos en que momento estamos. Que oportunidades nos trae este momento tamén de revisión, non? Que riscos para abrir, non? Aí tamén fendas e ir mudando paradigmas.
que ética precisamos para movilizarnos, non, cara a esa transición ecosocial, como educar críticamente sen quedarnos na cuasiedade, non, ou na ecodepresión, como poder traspasar eso e movilizar cara a acción. Que educación precisamos para esa vida digna e que experiencias nos están dando luz, non? Para ese camiño. Para eso temos hoxe a dúas charlas. A primeira a vai a protagonizar e nos vai a compartir de Arquitectura sen Fronteira. Moitas gracias por este tempo aos tres que estades aquí hoxe. Vai a compartila Pablo Ángel Meira. Ele é doutor pola Universidade de Santiago de Compostela. É docente, doutor en filosofía en ciencias da educación, é docente nesta universidade dende o ano 89, actualmente é docente en pedagogía en a Facultade de Educación Social dunha materia que se chama Educación Ambiental e Cultura de Sustentabilidade, non? Que contaba. A súa actividade investigadora principal se desenvolve no proxecto Res Clima. Dende hai 20 anos, me contaba antes, estades chegando a esos 20 anos como coordinador deste proxecto, que é un proxecto que trata de indacar en respuestas educativas e sociais ante o cambio climático. É tamén investigador principal do SEPA, que é o grupo de investigación en pedagogía social e educación ambiental desta Universidade de Santiago. Él nos propuxo, bueno, cando convidamos, e lle contamos un poquinho así que tiñamos na cabeza, nos propuxo un título e o seguinte tiven que buscar unha das palabras do título que non coñecía, nunca escoitara, e a conferencia que nos vai dar, bueno, esta charla na que vai a compartir, é Educar para máis 1,5 grados entre a solastalxia e a esperanza. Entón, bueno, seguro que de todos estos anos, non? Tes un montón de cousas, evidentemente en 45 minutos pois nos vas a poder contar algo. Eu, como ben me indicaches, 10 minutinhos antes pois te aviso. Así que moitísimas gracias, Pablo. Despois presentarei a Ángela e a Miguel de Feitoría Verde, que despois de Pablo van a facer a súa intervención. Será un pouco máis breve que a de Pablo e ao final faremos unha aposta en común, vale? Se vos parece. Pois moitas gracias a todas e a todas as persoas que estades conectadas e que nos acompañades hoxe. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Grazas, Marta, pola presentación. Grazas tamén a Arquitecturas en Fronteiras pola invitación a participar neste seminario, ¿no? Sobre o hábitat a escala humana. E antes de empezar, se me permitidos, vou a cargar a presentación que teño preparada. Si me confirmades que se ve, xa, sí, moi ben. Bueno, pois, para empezar, teño que confesarvos unha cousa, non? Cando vin o tema, non? A frase que de alguna forma identifica o tema desta sétima edición do Seminario de Hábitat a Escala Humana, pois se me produce unha especie de ruído, ¿no? Convertir a necesidade en desexo. E se me produce un ruído porque hai un libro que seguramente coñeceredes, ou vos soará a maior parte de vos, de Zygmunt Bauman, que se titula Vida de Consumo, creo que do ano 2007-2008, ¿no? Está en Fondo de Cultura Económica, ¿no? E Bauman neste libro plantexa ou formula unha tese que caracterizaría as sociedades contemporáneas, ¿no? Sería o consumismo, e unha das claves do consumismo e de que o consumismo nos atrape, digamos, nesa rede, ¿no? É que é capaz, ¿no? O mercado, ¿no? A través do marketing, da publicidade, da xeración, da construcción de estilos de vida, é capaz de transformar as necesidades que, obviamente, todos os seres humanos necesitamos consumir. Consumo non é un problema, ¿no? Pero é capaz de transformar as necesidades en desexos, ¿no? E en desexos que, ademais, permanecen permanentemente insatisfeitos, ¿no?
E esa é a clave que nos é a clave da obsolescencia cultural ou da obsolescencia social, é dicir que permanentemente necesitamos, ¿no? Consumir consumir produtos, consumir servizos, consumir obxetos, ¿no? Porque sempre se nos crean desexos, ¿no? Entonces cando leín o eu entendo cal é o sentido, ¿no? Que ten aquí esa frase, ¿no? Convertir a necesidade en desexo, e eu tamén desexo convertir a necesidade de respostar á emerxencia climática en no desexo de facelo, ¿no? E nunha praxis que permita facelo, pero non deixa de producirme ese ruido, ¿no? Con esa lectura de Bauman, e ademais realmente o desafío é ese, ¿no? É dicir, eu me atrevería a decir que esa maior parte da poboación entende que o cambio climático é real, que existe, ¿no? E entende ademais que é necesario darlle algún tipo de resposta, ¿no? A cuestión é por que non saltamos, ¿no? De esa percepción a unha acción que sexa realmente efectiva, tanto a nivel colectivo como incluso a nivel individual, ¿no? E iso é un pouco a interrogante que eu quería explorar na miña charla, ¿no? Como Marta acaba de recordarnos cales son as cuestións, ¿no? que están de fondo, ¿no? As preguntas que están de fondo neste seminario, e aí están todas as que aparecen no programa, e marquei en amarelo non as que eu vou a dar resposta, porque eu non teño resposta para estas preguntas, o que teño a mellor son máis preguntas, ¿no? sobre as mesmas preguntas, pero marquei aí en amarelo algunhas das que creo que podo axudar a non a contestar, pero sí a reflexionar coa charla que teño pensado para ahora, ¿no? Bueno, falaba Marta que tivo que buscar no dicionario a palabra solastalxia, ¿no? Eu creo que non debe de estar todavía no dicionario da Real Academia Galega, e dudo que estea no dicionario da RAE, porque é un neoconcepto, ¿no? Un concepto que se empezou a utilizar hai 6, 5, 6, 7 anos, ¿no? No ámbito da psicoloxía, da psiquiatría, ¿no? E do ambientalismo, e un concepto que a mí me resulta atractivo máis que pola súa precisión ou pola súa fundamentación empírica, que todavía é moi débil e está en discusión, ¿no? Porque ten unha componente poética, ¿no? A mí me recorda moito, por exemplo, a palabra morriña, ¿no? Si nos, como galegos galegas, que supoño que seremos a maior parte dos que estamos aquí conectados, ¿no? Nos piden que expliquemos a palabra morriña, diríamos que é unha especie de melancolía que se produce por estar lonxe da terra, ¿no? Vamos, podría ser unha definición, ¿no? Unha especie de angustia, ¿no? Vital que se produce por estar lonxe da terra. E a palabra solastalxia pertencería, digamos, a mesma categoría de conceptos que morriña, ¿no? Falaría eso de unha forma de angustia mental ou existencial. Aquí hai unha dimensión, digamos, emocional, pero outra dimensión tamén filosófica, ¿no? Que derivaría da conciencia de que o noso entorno se está deteriorando claramente, e eso nos xenera pues unha angustia vital ou angustia existencial, ¿no? Como supoño que despois colgaré desa presentación na vosa web, aí puxen dous cortos, ¿no? Que falan da palabra solastalxia, ¿no? Que son do 2019 e do 2020, no, creo que son os dous do 2019, e son dous cortos que veredes que non teñen ningún tipo de discurso psicolóxico ou filosófico ou ambientalista, senón son puras expresións de sentimentos, ¿no? Sentimentos de angustia, precisamente, ante ao deterioro do medio ambiente, ¿no? E a mí me parece un concepto interesante, porque creo que expresa como nos sentimos moitos e moitas e que percibimos cando falamos con outras persoas deste tipo de cuestións, ¿no? E por aí quero avanzar, ¿no? Eu no, tampouco quero que o concepto de solastalxia sirva para patoloxizar, ¿no? Ou transformar a cuestión ambiental nunha cuestión puramente emocional, porque sí ten unha componente emocional, pero non estamos diante de unha reacción emocional irracional, máis ben todo o contrario, ¿no? Hai moi boas razóns, ¿no? Para sentir certa ansiedade ou certa ecoansiedade, que é outro concepto que tampouco está moi claro, pero que se está utilizando moito cando analizamos cal é a situación, ¿no? Aí tedes
un artículo de Liam Brun, que é unha periodista brasileira moi interesante, ¿no? Que no ano 2018, pues, no país internacional, publicou un texto para responder, para reflexionar precisamente sobre como estamos actuando diante da crise ambiental. E ela di, el mundo necesita adultos responsables, non optimistas infantilizados, ¿no? Es decir, esto o buenismo, a psicología positiva, pode ser interesante desde un punto de vista de certas patologías, ¿no? Asociadas precisamente coa depresión, tal, pero non é este o caso, porque por aquí temos moi boas razóns para ter unha sensación, ¿no? De que as cousas non avanzan precisamente nun sentido positivo. Aí tedes outra cita de Arundhati Roy, que supoño que a coñeceredes, esta novelista e ensayista india tan interesante, ¿no? Que di que precisamente temos que ser pesimistas, porque pesimismo e optimismo nada teñen que ver coa razón, o cal é un pouco contradictorio, ¿no? Porque si pesimismo e optimismo nada teñen que ver coa razón, tampouco teríamos por que ser pesimistas. Pero creo que explica moi ben esta necesidade de certo realismo para enfrentar as cuestións socioambientais e en particular as cuestións que se refiren ao cambio climático, porque temos moi boas razóns, ¿no? Margaret Atwood, outra novelista, é curioso como cando un empeza a pasear sobre a literatura, os discursos generados sobre as emocións que desperta a cuestión climática, a parte de informes máis ou menos especializados do campo da psicoloxía ou da psicoloxía ambiental ou da filosofía ambiental ou da ética ambiental, se encontra tamén moitas reflexións dende o mundo da arte e en concreto da literatura, ¿no? Margaret Atwood, que seguramente coñeceredes porque é autora da novela na que se basa o conto da criada, ¿no? Esta serie posapocalíptica ou distópica, ¿no? que seguramente a maior parte de vos coñecedes, ten tamén un ensayo onde reflexiona sobre o cambio climático e creo que di unha frase que é moi simple, pero que reflite moi ben por que temos que preocuparnos, ¿no? Non é o cambio climático, é o cambio de todo. Porque efectivamente o cambio climático non é un problema máis na piscina dos problemas, non estamos diante dun defecto secundario, digamos, do sistema, sino que estamos diante dunha manifestación dun erro estructural do propio sistema. E se non somos capaces de responder á emerxencia climática de forma axeitada, vamos a ver como outros problemas que hai na piscina que teñen que ver co propio medio ambiente, co desenvolvemento social, coas cuestións políticas, xeopolíticas, co desenvolvemento económico, van a ir degradándose e empeorando de forma, a veces gradual, pero tamén a veces de forma tamén crítica e repentina, ¿no? Es decir, que é unha especie de multiplicador e potenciador de todos os problemas que xa tiñamos antes na piscina, pero este é un problema estructural da piscina. Sabedes que hai un par de meses o IPCC presentou a primeira parte do seu sexto informe, no cal utiliza unha linguaxe que non dá lugar a ningún tipo de medias tintas, ¿no? A pesar de que o IPCC sempre é moi ou trata de ser moi moderado, moi contido na súa forma de abordar a interpretación da mellor ciencia disponible neste caso sobre o cambio climático. Di que é indiscutible que as actividades humanas están cambiando o clima, é dicir, xa non hai ningún marxe no campo da ciencia de dúdas sobre isto e non hai dúdas sobre que isto vai a causar fenómenos climáticos extremos cada vez máis frecuentes e utiliza un concepto que ten unha componente valorativa moi forte, moi emocional, que é severo, ¿no? Non estamos falando de eventos extremos máis frecuentes, sino que van a ser cada vez máis severos no sentido de que nos van a afectar a nós como especie cada vez máis, ¿no? E tamén di que, a menos que haxa reduccións inmediatas, rápidas e a gran escala das emisións de gases de efecto invernadero, limitar o crecemento a 1,5 grados, que é o objetivo fixado no Acordo de París, ¿no? Será imposible. E utiliza a palabra imposible, que tampouco é unha palabra que permita medias tintas, ¿no? Es decir, no estado actual da evolución das emisións de gases de efecto invernadero e de evolución das políticas de resposta a este problema, vai a ser imposible lograr o objetivo do 1,5 grados. Falta o segundo informe, que se presentará, se non me recordo mal, a finales de ano, e falta o terceiro, que quizás é o máis importante e está sendo máis controvertido, que se presentará en febreiro ou marzo, non recordo moi ben, do ano que ven, que van a ser os que se centren máis nas
na definición das políticas de resposta necesarias, pero xa se advirte que, por exemplo, para o terceiro informe se está discutindo sobre se introducir ou non o concepto de decrecemento, ¿no? O cal nos sitúa nunha nova dimensión, ¿no? No que o IPCC di ou recomenda para enfocar a cuestión climática, ¿no? Que ventanas de esperanza hai neste panorama, ¿no? E eu sempre digo que é imposible pensar, eu son pedagogo, ¿no? É imposible pensar en términos pedagóxicos sin un horizonte de esperanza, ¿no? Bueno, e aquí temos un horizonte de esperanza concreto, objetivo, ¿no? Que é o Acordo de París. E é o mellor que temos porque non temos outro, ¿no? En términos de políticas, digamos, institucionais globais, ¿no? E aquí hai unha certeza, e é a certeza de que se non respondemos globalmente non vamos a poder actuar coa suficiente celeridade para evitar os peores escenarios posibles, ¿no? E que hai dentro do Acordo de París? Bueno, aí tedes, sete pinceladas, ¿no? Marquei en amarelo as que me gustaría destacar. O primeiro é o objetivo, 2 grados ou mellor, 1 grado e medio, e iso xa resulta un pouco, digamos, xenera un pouco de desconfianza, ¿no? Cando un acordo establece 2 objetivos distintos, ¿no? É que a mellor non confía con conseguir o máis ambicioso, que é o objetivo do grado e medio, ¿no? Entón, aquí temos un primeiro ruido para interpretar o potencial de xenerar esperanzas deste documento. O segundo elemento é que, a diferencia do protocolo de Kioto, que era o primeiro instrumento legal, ¿no? Que tuvemos para enfrontar a emerxencia climática globalmente, os objetivos de reducción de gases de efecto invernadero aquí non son vinculantes. Es decir, non se establece en ninguna parte do acordo, un documento xenérico, e non di canto temos que reducir. Di que temos que reducir, pero non di canto temos que reducir, nin en que plazos temos que reducirlo. Eso sí, di que cada 5 anos, e a primeira vez será aínda no ano 2023, vamos a revisar si vamos de acordo con eses objetivos ou non, aínda que xa sabemos, despois o comentarei, que non estamos na senda de cumplir ese objetivo nin do grado e medio, nin siquiera dos 2 grados a final de século. Outro problema é que non hai un sentimento de urxencia. De feito, no propio articulado se di que temos que conseguir avanzar tan pronto como sexa posible. Imaginadevos que ides a un banco, pedides unha hipoteca e vos metedes na hipoteca como cláusula que ides a devolver o diñeiro tan pronto como sexa posible. Por suposto que o banco vos diría que tururú, non hai préstamo, non hai hipoteca. Bueno, pois no documento de París se di que vamos a actuar, vamos a cumplir ese objetivo do grado e medio e vamos a avanzar, bueno, tan pronto como sexa posible. O cal nos deixa na indefinición. E despois tamén aparece un artigo, que é un artigo moi retórico, como casi todo o que se refire a educación na política ambiental e a educación ambiental na política educativa, que di que, por primeira vez, pois isto non estaba en Kioto, temos que utilizar ou instrumentalizar, ¿no?, as ferramentas da educación, a formación, a sensibilización, a participación cidadá para poñer en práctica o Acordo de París, ¿no? O cal está moi ben, ¿no? E fixemos nesa foto que é a clausura do Acordo de París, que se vendeu como un gran éxito, ¿no? Aí vemos a Cristiana Figueres, a Ban Ki-moon, que en ese momento era o secretario xeral das Nacións Unidas, o presidente da República Francesa no ano 2015, aí, bueno, cantando victoria, porque temos, bueno, pues un acordo, ¿no? O que pasa é que pasando a resaca, ¿no?, da celebración do Acordo de París, ¿no?, na Convención das Nacións Unidas para o Cambio Climático se dieron conta de que estaban establecidos os objetivos, 1,5 grados, 2 grados para o final de século, mellor 1,5 grados, pero non estaba definido, non está definido o camiño para chegar hasta eles. Entón, a ONU mira para o IPCC e lle encarga un informe precisamente para definir as posibles, ¿no?, trayectorias que teríamos que seguir para alcanzar eses objetivos. E para min este, até agora, ¿no?, é o informe máis importante que ten emitido o IPCC na súa historia, ¿no? No ano 2018 se presenta, ¿no?, calentamento global a 1,5 grados, ¿no?, e unha das gráficas que aparecen nese estudio, esa que vedes aí, que é a orixinal, pero esas dúas líneas vermellas
son a miña aportación a esa gráfica que, como vedes, é modesta, no, modestísima, ¿no? Pero que chama a atención sobre que temos por diante, ¿no? Aí tedes os catro escenarios principais que manexou que manexa o IPCC para chegar a ese obxectivo desexable do grado e medio 2 grados, ¿no? Este é o punto de partida do ano 2010. No ano 2010 estaban emitindo en torno a unhas 40 xigatoneladas de CO2 o ano, ¿no? E aí vedes como os catro escenarios, que non podemos entrar en detalles das condicións, ¿no?, que implica cada un, pues, pero vedes que hai como dous fitos claros de aquí a final de século, 2100, ¿no? Un no 2030, donde prácticamente menos un, nos outros tres escenarios teríamos que xa ter reducido ao 50% as emisións de gases de efecto invernadeiro, e nos quedan 9 anos para chegar aí, ¿no? E no ano 2050, fixademos, donde xa en todos os escenarios teríamos que estar prácticamente cero, cerca do cero de neto de emisións de CO2 ou de gases de efecto invernadeiro. Non é emisión cero, senón cero netas, quer dizer, teríamos que estar emitindo xa casi aproximadamente o mesmo que os sumidoiros naturales, sobre todo de carbono, son capaces de reabsorber, ¿no? Océanos e bosques, ¿no? E iso, claro, pues supón un reto, ¿no? Isto é o camiño que temos que seguir, ¿no? Cada un destes escenarios parte de distintos supostos que non vou a discutir e a comentar aquí, pero que son bastante optimistas. No, moi optimistas, tremendamente optimistas, ¿no? Aquí non hai ecopesimismo, máis ben hai un enorme tecno-eco-optimismo, ¿no? Porque todos os escenarios parten da base de que vamos a conseguir 2 ou 3 balas de plata, enxeñería de captura de carbono, tecnoloxías de producción enerxética limpas, etcétera, etcétera. Pero non vou a entrar aí, ¿no? Aí tedes isto esquematizado de forma un pouco máis, a menor parece un pouco lioso, pero no fondo é máis simple. Aí tedes a línea do tempo. Partimos, bueno, esta línea xa empezaba no 46, que estábamos en 42 xigatoneladas de CO2. Para 2030 teríamos que ter reducido eso máis ou menos a mitade, no 2050 máis ou menos a 5 xigatoneladas, ¿no?, para chegar a 0 xigatoneladas netas a final de século. É dicir, se si, son datos de un desullo de 2021, hemisferio norte, se si en este ano temos unha concentración de máis ou menos 420 partes por millón de CO2 atmosféricas, ¿no?, no 2100, fíjate, temos que reducir eso en 40 partes por millón, que parece pouco, pero que é unha enormidade, ¿no?, unha barbaridade, ¿no?, para situarnos, bueno, pues, máis ou menos como estábamos nos anos 70, 80 do século pasado. Eso nos deixa, pues, como un presupuesto de carbono restante, ¿no?, entre 420 e 580 xigatoneladas que podemos emitir máis de aquí a final de século. Se o facemos moi ben, se seguimos algunha destas rutas que aparecen enunciadas no informe do IPCC sobre como chegar ao grado e medio, ¿no?, se o facemos moi ben, teríamos entre un 66% e un 50% de posibilidades de alcanzar ese obxectivo. O propio IPCC nos advirte que facendo as cousas moi ben, sendo capaces de seguir esa folla de ruta que nos leva a emitir a mitad de menos no ano 2030, prácticamente xa cero, ¿no?, o cero neto no ano 2050, aínda así non teríamos garantizado o obxectivo do grado e medio 2 grados. E a cuestión é, estamos avanzando nesa liña, porque agora estamos xa no ano 2021, e a propia Convención das Nacións Unidas de Cambio Climático acaba de emitir un informe en setembro do 2021, donde a partir precisamente dos programas de reducción de emisións que están presentando os países para o Acordo de París, se fai unha extrapolación e aí tedes a línea que siguen as emisións para, como vedes, estaríamos chegando no ano 2030 non a ese 20, 25 xigatoneladas de CO2, sino prácticamente estaríamos ou nos manteríamos prácticamente no mesmo nivel que cando pensamos en poñer en práctica o Acordo de París, e se avanzamos desa línea, pues nos situaríamos a final de século nun escenario onde as condicións nos situarían moi por riba dos 2 grados de temperatura, sin ninguna dúbida, que é o que nos di ademais a primeira parte do último informe do IPCC que se está
presentando neste momento. Que razóns para o optimismo ou para un optimismo moderado ou para un realismo optimista, non sei como chamalo, pois a verdade é que non existe. Non hai, porque a realidade é a que, e mentras non a cambiemos, vai a seguir sendo así. Non? Por que non actuamos en consecuencia? Non? E este actuamos é un plural majestático, non? Eu cando presento esta gráfica sempre digo que esta gráfica é unha moi boa noticia e unha noticia pésima, non? Por que é unha boa noticia? Bueno, porque os que temos que cambiar estamos, non? Realmente somos relativamente poucas persoas, non? En términos demográficos a nivel da poboación mundial, non? Aí tedes unha gráfica onde se distribuye a poboación mundial en deciles, dos máis ricos, o 10% máis rico aos máis pobres, o 10% máis pobre estaría na base, non? E o que representa esa copa son as emisións de CO2, non? O 10% dos que vivimos nos países máis desenvolvidos, aquí estamos, creo que estamos todos que estamos ahora conectados aquí neste seminario neste momento, somos os responsables prácticamente da mitade das emisións globais de CO2 históricas, non? E o 30% xa prácticamente somos responsables do 80% das emisións globais. É dicir, cando estamos falando de cambiar, de modificar, de actuar para cambiar, estamos falando de unha parte relativamente pequena da humanidade. Fundamentalmente, do 10%, este 10% non está solo nos países máis desenvolvidos, tamén hai persoas con unha pegada de carbono desorbitada no sur socioeconómico, digamos, non? Pero estamos falando fundamentalmente de un 20-30% da humanidade. É dicir, somos realmente poucos os que necesitamos cambiar, porque o resto da humanidade seguramente incluso temos que pensar que debería ou teria o dereito, non? Sería justificable éticamente, non? En base á necesidade que teñen de satisfacer as súas necesidades máis básicas que incrementasen a súa pegada de carbono. Que para satisfacer as súas necesidades de un hábitat seguro, de unha alimentación suficiente, de unhas condicións, de unhos servicios de saúde, educación, seguridade básicos, non? Terían que incrementar a súa pegada de carbono. Por lo tanto, os que temos que cambiar, eso é unha boa noticia, porque somos relativamente poucos, somos 25-30% da humanidade, o problema é que ese 25-30% da humanidade somos os que todavía percibimos menos, ¿no?, as consecuencias máis graves do cambio climático en términos da nosa satisfacción das necesidades e do noso benestar. Por qué? Porque temos máis recursos para ir tapando, digamos, as nosas vulnerabilidades e amortiguando os impactos que se está provocando o cambio climático e respondendo a ese estado. O que sucede entre nós, ¿no?, porque isto é un esquema que funciona fundamentalmente para os que vivimos nas sociedades do benestar, que hai unha serie de barreiras, ¿no?, que nos van distanciando e nos van e van amortiguando a nosa necesidade de actuar, ¿no? Hai barreiras para o coñecemento. O cambio climático é un fenómeno extremadamente complexo e extremadamente abstracto. É un fenómeno, ademais, contraintuitivo. Eu sempre digo que o cambio climático non existe. É unha abstracción científica. O clima non existe. O clima é unha abstracción científica, ¿no? E iso implica, por exemplo, que nós non podamos percibir o cambio climático. Sei que isto é moi controvertido, que acabo de decir, porque se me digo, pero hai ciclós, hai secas, hai, bueno, sí, hai máis manifestacións meteorolóxicas, pero calquer científico, climatólogo, meteorólogo, ou calquera físico, ou calquera experto anónimo, nos dirá que unha seca é unha manifestación que pode estar relacionada co cambio climático ou formar parte dos fenómenos naturais no desenvolvemento temporal do clima, non? E isto é hai que hai barreiras importantes, non? Hai tamén barreiras para a valoración, non? A primeira barreira é que todavía o cambio climático ten unha relevancia persoal e social relativamente baixa. Nos cando miramos a piscina dos problemas, todavía non vemos que o cambio climático sexa un problema sustancialmente distinto aos múltiples problemas que aparecen na piscina, uns que van saindo, outros que van entrando, ¿no? E que son problemas que ademais nos parecen máis importantes porque están máis ligados a cousas que afectan máis directamente a nosa vida cotiá. Temas que teñen que ver coa economía,
temas que teñen que ver coa seguridade ou coa sensación de seguridade, etcétera, etcétera, non? E ademais isto provoca que tendamos a pensar que o cambio climático é un tema que está lonxe de nós espacialmente, que afecta, pero afecta pues, a outras sociedades, noutros contextos xeográficos e territoriais, non? Estou falando das sociedades desenvolvidas como a nosa, ou que vai afectar no futuro, porque ademais, sempre que falamos de cambio climático, falamos, como estuven falando eu hai un rato, 2050 ou 2100. Bueno, pues, por que me vou a preocupar eu? Por que vou a situar eu en primeiro plano das miñas preocupacións, non? Algo que vai a suceder pero que a priori parece que non está sucedendo, ou por lo menos eu non acabo de ver que estea sucedendo, que me afecte a min directamente. Despois hai moitas barreiras para a acción, non? En primeiro lugar, a dificultade que temos para, a vez que tomamos conciencia e que asumimos valores proambientais ou proclimáticos, de traducir eso en prácticas. Por qué? Porque vivimos en contextos, ¿no?, que están pensados, ¿no?, retomamos a Bauman, ¿no?, para generar bienestar a partir do consumo de produtos, intensivo de produtos, servicios, etcétera, etcétera, e por lo tanto é moi difícil ir a contracorrente, ¿no?, do éter social e cultural e económico onde nos movemos, ¿no? Faltan ademais contextos facilitadores, ¿no? Os contextos onde traballamos, onde estudamos, onde nos movemos, ¿no?, non están pensados para responder á emerxencia climática, porque son contextos que ahora están determinados, por exemplo, dende o virtual ou real, ¿no?, polo mercado, ¿no?, polas formas de producción e consumo que este mercado necesita para promover o que se chama o desenvolvemento, con o adxetivo de sostible ou sin o adxetivo de sostible, ¿no? E despois tamén hai, pues ese sentimento emocional que a mí me gusta máis a palabra sobredeterminación. Aquí podemos meter a solastalxia, ecoansiedade, ecofativa, que é un concepto que se refire a unha combinación, por unha parte, de medo ou de inquietude, ¿no?, e por outra parte, de impotencia, ¿no?, de non sentirnos capaces individualmente ou colectivamente de responder ao potencial de amenaza de ese problema, ¿no? A ecoansiedade ou a solastalxia ou a ecofatiga se pode responder de forma, unha forma fácil e moi común nas sociedades do benestar é negándoa, non dicindo, bueno, de momento estamos sobrelevando o tema e sobrevivimos e temos unha calidade de vida aceptable, non? E a outra é a depresión, non? Ou a ecodepresión, é dicir, asumindo, patologizando esta cuestión. E, obviamente, en situacións de crise, a ansiedade pode transformarse ou en determinadas persoas, non, en un problema que vai máis alá, non, da preocupación por unha realidade complexa, conflictiva e que xenera incertidumbre e potencial de amenaza, non? Pero eu sempre digo que non é o mismo ser ansioso que estar ansioso, ¿no? Pues a mí en a crise ambiental me produce ansiedade, pero trato de controlar, ¿no?, esa ansiedade, porque sei que o importante non é deprimirse ou considerarse unha víctima, senón actuar responsablemente, ¿no?, e activarse frente a esa amenaza, activarse individualmente e, sobre todo, que é importante, porque estamos falando de un problema colectivo, ¿no?, activarse colectivamente. E ante estas barreiras están alimentadas por barreiras estruturais, que son básicamente as barreiras que nos falan do modo de producción e consumo onde todos vivimos, ¿no?, e vivimos incluso aínda que non nos guste ese modo de producción e consumo, ¿no? Non sei se algún dos que estamos aquí, por exemplo, non ten unha conta corrente dun banco. Bueno, pois é inevitable. Bueno, non é inevitable, hai que decir a verdade. Podemos non ter unha conta corrente dun banco, pero teríamos unha vida extremadamente complexa. Bueno, pois eso é unha barreira estrutural para desengancharnos nesta forma de producción e consumo que está na base do problema do cambio climático, ¿no? E despois tamén hai unha barreira, que é unha barreira que todos os estudos, dende a socioloxía, a antropoloxía, a psicoloxía ambiental, a pedagogía social, se identifica que son as barreiras da identidade, ¿no? Aí ao final todos temos unha identidade e unha identidade onde temos que encaixar o cambio climático o seu potencial de amenaza. Por exemplo, en Estados Unidos, ¿no?,
creer ou non creer no cambio climático non depende da información que se manexe sobre o problema, non? Do manexo de información científica máis ou menos rigurosa sobre o problema, senón da ideoloxía política, non? E das creencias religiosas da persona. Se nos encontramos, vamos a, de viaxe a Estados Unidos, se nos encontramos con unha persoa e lle preguntamos antes de falar de cambio climático, porque queremos falar con ela ou con el de cambio climático, lle preguntamos se é demócrata ou republicano, se é creente ou non creente, en función do que nos conteste, xa vamos a saber casi con unha precisión absoluta cal é a súa opinión e a súa valoración do cambio climático. Porque depende máis da súa ideoloxía, da súa cultura, da súa identidade, da súa religión, que da información que manexe, da súa titulación académica, se a ten ou non a ten, de se ten unha titulación superior, se non a ten, se ten estudios de ciencias ou se non os ten. No, a cuestión clave é a religión. Nas nosas sociedades tamén pasa, non? Hai unha relación directa entre, non a creencia, porque xa aquí en a sociedade española non hai negacionismo, non? 9 de cada 10 persoas creen que o cambio climático existe, pero si sí hai unha relación entre esas variables identitarias e a relevancia e a importancia que se lle concede ao problema. Con determinados perfiles ideolóxicos, sobre todo hacia a dereita do espectro político, a relevancia e importancia que se concede ao cambio climático baixa e a predisposición a actuar ou mesmo os comportamentos proclimáticos tamén disminúe. É dicir, tamén hai na nosa sociedade que está máis desdibuxado, tamén hai un efecto de identidade. E isto hai que telo moi en conta, posto que nos está dicindo que máis alá da información, da transmisión de información veraz, científicamente rigurosa, temos que ter en conta outras variables que teñen que ver máis coa identidade, co universo das emocións e da percepción social da realidade que co como é a realidade realmente, valga a redundancia, non? Que retos inmediatos implican este escenario para a educación? E vedes que poño aí ambiental entre paréntese porque non é a educación ambiental, é a educación en xeral. Isto non é un problema dunha educación específica ou especializada, sino é un problema educativo global, non? Do sistema educativo e da educación tamén de fora do sistema educativo, aínda que me vou a centrar máis no sistema educativo, non? Eu creo que son 3 estos retos. O primeiro é a urxencia, non? É dicir, temos que conseguir situar a crise climática e as políticas de resposta no centro das axendas públicas, porque todavía non o está. Despois do Acordo de París, do movimento da emerxencia do movimento polo clima no ano 18-19, que se amortiguou despois coa COVID, no? Coa figura, digamos, detonadora, no? De Greta Thunberg, no? Pues hubo unha certa relevancia, a COVID amortiguou outra vez, no? o problema, e necesitamos actuar con urxencia porque o tempo aquí é unha variable fundamental. Es decir, esas líneas que veíamos nas gráficas do IPCC sobre o grado e medio nos están dicindo que a ventana de oportunidade para ter algunha posibilidade de ter escenarios aceptables ou tolerables de cambio climático ao fin de século exixe actuar xa. Non hai marxen de maniobra. Según a mesma ciencia, digamos, a posibilidade de actuar con unha maior efectividade xa pasamos nos anos 70 e 80 do século pasado. Aí pasamos un umbral, digamos, físico, ¿no? En términos de emisións de gases de efecto invernadero, de inercia do problema, que nos sitúa xa posiblemente máis alá do tempo eficaz para actuar, para limitar a temperatura ao grado e medio dos durados. Pero se queremos facelo e intentalo cando menos, temos que actuar xa e a variable tempo é fundamental. Claro, e temos tempo. E vos acordades desa foto que veíamos aí a Cristiana Figueres, ¿no? Que en ese momento levantar os brazos, ¿no? Pois a propia Cristiana Figueres, con outros investigadores en Nature, no ano 2017, publica este artigo, ¿no? Donde precisamente reflexionan, bueno, no ano 2017, título, 3 anos para salvaguardar o noso clima. E aí formulan como 6, creo que son 6, non recordo moi ben, agora son 6 criterios, ¿no? que las pensan que no ano 2020 se terían que cumplir para precisamente estar na folla de ruta que permita conseguir a objetivo do grado e medio como mal menor 2 grados. ¿No? Estamos no ano 2021, tedes aí o enlace por si queredes ler o artigo, ningún dos 6
criterios que teníamos que estar cumplindo no ano 2020 a ano 2021 se están cumplindo. A cuestión é se realmente temos tempo e podemos supoñer que Cristiana Figueres, que es el Huber, ou que Rostron, que seguramente vos sonará porque é un dos autores dese artículo tan famoso sobre os límites planetarios, ¿no? Son personas informadas e que sabían do que estaban falando no ano 2017. ¿No? A mí me gusta moito esta viñeta, ¿no? Porque nos ilustra un pouco, no, aquí non hai tempo, pero nos ilustra un pouco onde estamos. ¿No? E eu teño dúdas, ¿no? E tedes o timeline, ¿no? Do cambio climático, ¿no? Pasamos a época onde o cambio climático non era real, ¿no? Bueno, todavía algúns están na época onde se acepta o cambio climático, pero bueno, é natural, podemos adaptarnos, etcétera, etcétera. E eu non teño claro se estamos na época do EOPS ou xa na época do FAC. ¿No? É dicir, en que a maior estamos na línea que divide as dúas épocas, ¿no? Pero claramente estamos xa en un tempo de desconto para poder actuar e, polo tanto, o tempo, a variable tempo para a resposta das políticas climáticas e para encaixar a resposta das políticas educativas é fundamental e, polo tanto, ten que ser unha acción urxente. A segunda cuestión é conseguir que a cidadanía valore a relevancia do cambio climático e valore... Disculpa, os... Sí, moi ben, vou no tempo. Valore o seu potencial de amenaza. Sin xerar sobre determinación, aquí é onde se plantexa o reto de como manexar esos sentimentos, esas emocións de sobredeterminación, de solastalsia, de ecoansia, ecopesimismo, ¿no? Que poden ser paralizantes. ¿No? Hai unha autora finlandesa moi interesante, María Ojala, que la di que a ecoansia pode ser positiva, na medida en que xenere indignación e a indignación de paso a acción. Pero eso requiere un traballo, ¿no? Un traballo de educativo, un traballo de activación e de movilización social para que as persoas non procesen individualmente e traduzcan esa ecoansia en ecodepresión ou en inmovilismo, ¿no? e en ignorancia ou deixen de preocuparse polo problema. E aquí temos un gran reto que é como se comunica e como se educa unha catástrofe a cámara lenta. Porque o cambio climático é unha catástrofe a cámara lenta, sobre todo para os que vivimos no primeiro mundo. As cornadas, entre comillas, do cambio climático xa están notando moitas sociedades humanas, ¿no? E están padecendo en formas de as migracións que están producindo, por exemplo, en Centroamérica ou no norte de África, se explican en gran medida por o cambio climático. ¿No? É unha variable fundamental. Sin o cambio climático, sin as consecuencias do cambio climático nestas zonas, non se poden entender. ¿No? Hai outros factores que actúan, coactúan, ¿no? Se alimentan positivamente co cambio climático para desestabilizar estas rexións, ¿no? Pero sin duda o cambio climático. E aquí temos o reto de comunicar unha catástrofe a cámara lenta. Sabemos que levamos en emerxencia climática dende xaneiro do ano 2020, oficialmente, é dicir, o Estado español e a Unión Europea están en emerxencia climática, a Unión Europea creo que dende finales do 2019 e o Estado español dende xaneiro con unha declaración oficial do goberno. En donde se nota que estamos en emerxencia? A emerxencia da COVID-19 a experimentamos, a vivimos, nos condicionou completamente toda a nosa vida. Donde se nota que un estado de emerxencia climática está condicionando as nosas vidas? A nivel institucional, a nivel individual, na vida cotiá, na vida das institucións, no sistema educativo, por exemplo. O sistema educativo claramente tuvo que reinventarse, readaptarse en un tempo récord, estamos falando de semanas, non de meses, a COVID-19. ¿No? Sin embargo, estamos esperando, ¿no?, en España e en todo o mundo a que os sistemas educativos integren a cuestión da emerxencia climática no seu funcionamento. ¿No? Porque en este momento ningún sistema educativo está actuando en consecuencia co artigo 12 do Acordo de París, por exemplo. ¿No? E aquí, claro, temos que actuar en varios planos, ¿no? E un plano é, sin dúbida, a senda educativa. E temos que ter en conta, e vou avanzar un pouco máis rápido, que sigue operando unha senda negacionista, que agora opera menos negando o cambio climático e opera máis actuando sobre o optimismo, ¿no? Sobre contrapoñer
digamos, a ameaza do cambio climático co optimismo, ¿no? O Green New Deal vai un pouco deso, ¿no? O optimismo de unha enxeñería económica que cambia de parámetros para mover o capital hacia determinados sectores de producción, a economía circular, a economía verde, e tamén do optimismo, ¿no? Derivado da propia teoría do capitalismo, ¿no? Que parte da base de que é a mellor forma de organizar a producción e o consumo e que tarde ou temprano vai a acabar atopando solucións para todos os problemas que van aparecendo, ¿no? O terceiro reto é como establecer unha conexión significativa entre as persoas e as comunidades e o cambio climático, ¿no? Como corresponsabilizar, como empoderar, como contextualizar, é dicir, como sacar o cambio climático dese éter abstracto, ¿no? Y lonxano, ¿no? que co cal establecemos fácilmente certa distancia psicolóxica para situálo en ámbitos significativos da vida das persoas e das comunidades, ¿no? E aquí nosos estudios identificamos dous vectores fundamentais, que son a saúde e a dieta, pero tamén hai outros, ¿no? A seguridade, por exemplo, o tema do hábitat aquí entra de forma directa, o benestar, a vulnerabilidade, a mobilidade, ¿no? E aquí temos que buscar dende o campo educativo promover cambios factibles e demostrar a súa eficacia. É dicir, según o cambio climático é un fruto tamén dos efectos agregados de comportamentos que son, digamos, anticlimáticos, ¿no? Tamén temos que demostrar que o efecto agregado dos comportamentos proclimáticos ten un efecto global, non simplemente é unha acción testimonial, sino que realmente unha reducción significativa da nosa pegada ecolóxica sumada a reducción significativa da nosa pegada ecolóxica ou da nosa pegada de carbono de X miles, millóns, centos de miles de millóns de persoas ten un efecto significativo sobre a realidade. E demostrar, ademais, que os cambios nestas dimensións, ¿no? Non solo axudarían a responder á emerxencia climática, sino que teñen co-beneficios resultantes, ¿no? Os estilos de vida baixos en carbono teñen efectos moi claros sobre a saúde, que as ciencias médicas os poden demostrar claramente, ¿no? Bueno, non vou entrar nesto porque sí que me pasaría un pouco do tempo e só remato con esta imaxe e esta reflexión, ¿no? É un erro político estratégico pensar en como hai que integrar a emerxencia climática no sistema educativo. Isto podemos plantexalo como unha táctica a moi corto plazo, a meses, ¿no? Máis ben hai que pensar en como orientar o sistema educativo no seu conxunto para atender a emerxencia climática. É dicir, teríamos que redefinir o sistema educativo, ¿no? Cambiar as prioridades do sistema educativo, é un pouco o que quería explicar con esta gráfica, incorporar tres elementos que non están no sistema educativo e sin os cales vai a ser moi difícil integrar a emerxencia climática. Primeiro, ser conscientes e enseñar que vivimos nun mundo finito, porque non somos conscientes dos límites, temos que aprender e enseñar a vivir dignamente nos límites da biosfera. Para min eso é a sostenibilidade. Temos que tomar conciencia da ecodependencia e da interdependencia, porque tampouco se forma esta idea ou este valor fundamental no sistema educativo, en ningún sistema educativo contemporáneo, e temos que empezar a falar de decrecimento xusto e de utilizar o concepto de crecemento e explorar o concepto de crecemento, e tácticamente significa que temos que empezar a traballar pola descarbonización, porque eso vai a ser un paso esencial, ¿no? Para que o decrecimento se asusto. A descarbonización fundamentalmente das sociedades avanzadas, porque como dixen ao principio, temos que pensar que hai sociedades, seguramente a maior parte das sociedades humanas teñen dereito e van a demandar, e eu creo que teñen dereito a facelo, incrementar de forma relevante as súas emisións para poder dar satisfacción ás súas necesidades máis básicas, ¿no? Bueno, pues estas son as reflexións que vos quería transmitir, e creo que me asustei bastante ben o tempo disponible, e como veredes, hai conexións co que vos van a formular ahora Miguel e Ánxela, entre outras cousas, porque participamos en ese, compartimos proxectos e coñecementos, ¿no? No marco dese proxecto Resclima, dos que vos falaba ao principio Marta, e aí tedes tamén a nosa páxina web por si queredes curiosear, ¿no? Nas cousas que estamos facendo no marco deste proxecto, ¿no? Moitas gracias, e xa lle deixo a palabra a Marta para que presente a Ánxela e a Miguel.
Vamos, gracias Pablo por toda la, bueno, por toda la información, por ajustarte también, ha ido, bueno, exacto. Y bueno, hay muchas cosas desde el inicio y el ruido que te generó el título, y luego intentaré, porque tuvimos debate con eso, porque nosotras mismas en el aula trabajamos un poco contra eso, de los deseos, entonces, bueno, la vuelta que dimos en nuestro... Con nuestra vivencia, ¿no? Y bueno, hasta esto último de enfocar el sistema, ¿no? Todo el sistema educativo para atender a este tema, no integrar únicamente. Pero vamos a escuchar ahora a Ángela y a Miguel. Ella y él forman parte de la cooperativa, son integrantes de la cooperativa Feitoría Verde y muchas cosas más. Están integrados también en este proyecto de investigación, ¿no? De estrategias para la educación que supone Resclima. Y bueno, voy a presentar a cada uno de ellos. Feitoría Verde, pues después igual comparten también la página web. Es una cooperativa que se dedica... Bueno, principalmente a la educación, educación social, ambiental, educación centrada en la igualdad y también a procesos a facilitar procesos, ¿no? de participación, a diseñar e impulsar procesos de participación. Miguel Pardellas es educador ambiental y es investigación en esta materia, en temas relacionados con los movimientos sociales y la participación social. Tiene pues, experiencia en investigación, en coordinación de proyectos y en coordinación de equipos de trabajo y también formación complementaria en coaching de equipos, resolución de conflictos, estrategias para la creatividad. Bueno, después nos puedes contar más. Y está coordinando el proyecto Descarbonízate que está vinculado, ¿no? O pertenece a la Universidad de Santiago de Compostela. Y Ángela es miembro también de Feitoría Verde. Muchas cosas más, voy a referirme a ella como ella misma se presenta, como educadora social, pedagoga y activista. Bueno, ella integra también, forma parte y es impulsora y creadora del grupo de trato de oprimidas Centolas y ha trabajado en diversos lugares como educadora, ¿no? En proyectos educativos, en entidades sociales de Galicia, ¿no? Del tercer sector. Y... Bueno, a ellos les hemos invitado también, es genial porque hacen un trabajo muy, muy vinculado contigo, Pablo, entonces seguro que tenéis ahí vínculos y el proyecto que nos, o sea, el título que nos plantearon, espera que ahora lo he perdido, aquí, es Do desequilibrio aos soños compartidos, el título de su exposición, creación de narrativas de futuros sustentables. Hablamos también de las distopías y necesitamos otras historias porque si no nos va a dar algo. Y bueno, nos van a hablar de un proyecto que también que acaban de aprobaros, afortunadamente, en el que seguro que vais a aprender mucho y los demás también. Así que nada, tenéis vuestro ratito, calculamos ahí como 25 minutillos y más o menos. Y gracias por estar a los dos. No sé cómo os vais a organizar, pero ya... vosotros mismos. ¿Quién empieza, Miguel? Gracias, sí, voy a comentar. Gracias, Marta. Nada. Nada, bueno, buenas tardes a todos y a todas. Como acaba de apuntar Marta, pues vamos a contarvos algo muy relacionado con lo que acaba de falar Pablo. Se ven o título do grosso da nosa presentación vai a ser un poquinho distinto, posto que o proxecto ao que facía ahora relación Marta, o de construir estas narrativas de futuro, digamos que está ainda por arrancar, e ainda que falaremos del, vai a ser como no remate da exposición. Sen máis, vou arrancar, vou a compartirvos aquí agora a pantalla. Un saludo, espero que se vexa ben. Como vos decía, cambiamos un poquinho este título e, de feito, o grosso vai a ser presentarvos este proxecto que xa está en marcha e que ten moito que ver, como vos decía antes, que denominado desequilibrio e descarbonización. Estreamos logo e imaxe gráfica do proxecto, o sea, agardamos as vosas achegas ao respecto. E este proxecto nace precisamente de, digamos, pensar nos retos dos que falaba antes Pablo, nos retos socioeducativos que temos enriba da mesa como educadores e educadoras.
Poñendo foco no ámbito da educación ambiental, unha das conclusións que chegamos era que nas últimas radiografías que hai do campo da educación ambiental no conxunto do Estado español, máis moi recentes, unha publicación de 2019, o recente plan de acción de educación ambiental para a sustentabilidade en España, que se aprobou a principios de agosto deste ano, danos unha información un tanto preocupante, por decir de alguna forma. Por unha parte, é certo que nos últimos anos, tense producido un aumento exponencial no número de actividades ligadas ao cambio climático, pero, sen embargo, na tipoloxía deste tipo de actividades predominan lecturas e intervencións centrados nos escolares e nas escolares e tamén centradas en cuestións de alfabetización científica. É dicir, educamos para o cambio climático falando do fenómeno científico do cambio climático e apostando por esa lógica que tedes aí posta, non? De que a través da información vamos a conseguir a sensibilización e despois vamos a conseguir, por tanto, a acción das participantes nas nosas intervencións educativas. Ben, o problema é que isto, a pesar de ser o maioritario, contradícense coas últimas investigacións que temos consultado ao respecto. E é que cada vez máis está poñéndose de manifesto que as intervencións educativas centradas na alfabetización climática teñen uns resultados bastante limitados. De feito, cada vez máis está a dárselle unha maior relevancia a cuestións relacionadas coas identidades, as emocións, a ética e as formas culturales. Por lo tanto, o que poderíamos sacar en conclusión é que esa lógica lineal de información, sensibilización, acción non só é unha cuestión idealizada, pouco real, sino que realmente hai moitas maneiras de chegar a esa acción que queremos conseguir, ¿no? De feito, a propia acción pode levarnos a que despois determinadas persoas queiran informarse, ¿no? E despois se sensibilicen, ou que a través da sensibilización veña información e despois acción. É dicir, isto non é para nada unha cuestión lineal, sino que hai moitos elementos a tener. Recollendo estas cuestións, en moitas das que tamén comentou Pablo anteriormente, vou vos falar agora do que é a semente inicial deste proxecto, e é que este proxecto comeza... Esta semente inicial é Descarboniza que non é pouco, un proxecto que comezou xa fai 6 anos e que, de feito, responde a unha vontade explícita de levar á práctica as conclusións que estábamos, as que estábamos chegando a través do proxecto Resclima. Como decía Pablo, van case 20 anos de Resclima, como non nos estaban facendo moito caso, pues decidimos construirnos o proxecto educativo que, de alguna maneira, encaixaran as recomendacións, nas suxestións, nas conclusións que nos estábamos a sacar a través das distintas investigacións. E este proxecto educativo, pois, é este Descarboniza que non é pouco, que ten como objetivo fundamental o de organizar e acompañar grupos de persoas dispostas a descarbonizar os seus estilos de vida. Parte destes 4 principios que tedes aquí, de que o cambio climático constitúe o maior reto ao que se está enfrentando a humanidade, que require dunha actuación inmediata e que require dunha actuación inmediata e colectiva. E, polo tanto, a proposta é buscar alternativas a través dunha intervención educativa que sexa unha secuencia, é dicir, que non reproduzamos as intervencións puntuais de chego a un sitio, solto o meu rollo e desaparezo, sino que realmente se cree un vínculo entre as persoas que están traballando e as participantes, é que precisamente estas participantes, este grupo de persoas, despois enfronte o reto, colectivamente, apoiándose entre elas, de cambiar non só o seu estilo de vida, senón tamén que aposte por un cambio a nivel comunitario, por así decirlo. Isto habería moito que contar do Descarboniza, non obstante, levamos pues eso, 6 anos dende o curso en que comezamos co deseño metodolóxico do proxecto, testámolo primeiro no Concello de Santiago de Compostela, despois tamén en Donosti, en outros concellos galegos, e despois do paréntese do curso
19-20, coa COVID, e tamén o paréntese realmente do curso pasado, en donde, pues, bueno, coas circunstancias obrigadas polos límites, o número de participantes e demais, pues, foi bastante complicado, pero bueno, seguimos probando cousiñas, buscando novos formatos, buscando novos espazos no que desenvolver o proxecto. Para simplemente que os saibades, temos unha página web en donde podes acceder a información del, hai unha canle de YouTube en donde podes acceder a varios documentais, incluso obras de teatro que fixemos, unha página de Facebook en donde tamén podes acceder, e despois o que serían os materiais que se elaboraron no marco do proxecto para o seu desenvolvemento. De feito, a idea é que calquera educador ou educadora poida acollerse estes materiais que poder descargar e poñer en marcha, ¿no?, a metodoloxía de traballo de Descarboniza, que, como vos decía, pretende traballar de forma con grupos de persoas, de forma colectiva, a través dunha secuencia de entre 8 e 16 sesións de traballo para conseguir que ese grupo de persoas se converta en, vamos a decir así, activistas ou protoactivistas climáticos. Con esto remato a parte de Descarboniza e deixolle a Ángela que entre para que nos conte a pata de desequilibristas, que é a outra parte deste testres. Bueno, boas tardes. Moitas gracias polo convite a arquitectura, sempre cómplice de movementos, non, persoais e colectivos. Bueno, conto vos un pouquiño, porque Miguel foi así super rápido e casi mellor, porque así nos dá máis tempo ao diálogo de despois, que Desequilibristas é como a seguinte parte, non, que vai a camiñar paralela a Descarboniza. É un proxecto que pretende traballar coa xuventude, varios dos aspectos que están en desequilibrio nas nosas vidas, polo tanto que poñen en risco a saúde integral das persoas, da comunidade e da terra. E cando falamos de saúde, incluso poderíamos ir ao título, non, que nos xerou tamén tanto ruido, o título das xornadas de hoxe. Cando falamos de saúde, nos queremos falar de algo máis grande que a ausencia de enfermidade, non? A saúde para nós ten máis que ver con desexos, non? E aí sí que vemos a construción do título en positivo, que con necesidades que temos, que na maioría dos casos, como decía Pablo, non están nin satisfeitas, non? Nesa pegada de carbono do 70% da poboación mundial. A saúde para nós son os espazos nos que vivimos e habitamos, como e con quen nos relacionamos, a calidade do aire, o poder facer unha boa transformación dun conflicto, escoitando as miñas necesidades e as das outras, a saúde e o bo trato, e a conciliación, e non ter medo pola rúa cando saes, e incluso e a posibilidade de habitar este mundo con todas as diversidades que teñamos dun xeito cuidadoso e feliz. Por iso, cando pensamos no desequilibristas, non pensamos nun proceso de aprendizaxe da participación, porque consideramos que isto é algo que sentimos que, sobre todo na xuventude, é unha pata que está así como un pouco frouxa, non? E aprender a participar comunitariamente e traballar, sobre todo, no pensamento crítico para poder aprender a actuar e vivir colectivamente. Traballando con xente maior, que é a que ten as ferramentas, non? Eso foi un, bueno, dos descubrimentos cando eu coñecín o Descarboniza, non? E que pasa moi desapercibido polas propias persoas maiores, non? Non hai unha autoestima propia en autorrecoñecerse como con ferramentas para a descarbonización, non? Que iso é algo que estamos aí dialogando Miguel e eu para ver como lle damos unha volta. Démonos conta de que quen máis vai a sufrir todas estas consecuencias son as xeracións novas, non? Nos tamén, non? Polo que decía Pablo aí, si estamos na parte de ouch ou de fuck. Pero elas herdan unha multicrise, non? E tamén penso que, dende o punto de vista educativo, herdan, non, do que falaba Pablo de como está estruturado o sistema educativo, herdan unha falta de ferramentas para ser quen de atallar, non, estas crise. Por iso tamén, coincidindo coa explosión mediática do movemento feminista e ecoloxista, e falamos de explosión mediática, non, porque son movementos que teñen unha longa traxectoria na penumbra,
pois sentimos o desexo de mesturar as aboas coas rapazas, non? Nun proxecto común. No que intuímos, porque sí que é verdad que esta parte de desequilibristas é un proxecto que despois vos contarei que está como redactado en escrito, pero estamos probando todavía, iniciando toda esta proba, non? Entón intuímos que neste proceso vai haber moitos estereotipos que desmontar entre as aboas e as netas, mas tamén moitas cousas que aportarse unhas a outras. Ambas teñen en común que non son tidas en conta, non? Na sociedade en xeral, pero sobre todo na toma de decisións da gobernanza. E por eso asistimos tamén á demonización e á crítica que se fixo a Greta, non? Ou, bueno, poderíamos poñer máis exemplos. Unhas, porque xa non valen ao capitalismo, non? E ao patriarcado, e outras porque non están preparadas todavía para moitas cousas, non? E incluso esa enerxía que teñen en determinadas idades non está ben vista para tomar decisións, si así. Entón, desequilibristas ten unha ética que antes Marta falaba, facía unha pregunta, non? Sobre a ética, e Pablo tamén o recolleu un pouco. Ten unha ética que entende a crise que entende que a crise climática non é outra cousa que a consecuencia de varios sistemas de organización que tivemos os seres humanos, despois da premisa de que os seres humanos son superiores a outros seres da Terra, non? Despois da construción desa dicotomía. E esos sistemas que nos levan a isto son o capitalismo, o patriarcado e o colonialismo, que son sistemas que sustentan o seu funcionamento en relacións e estruturas de poder. Por iso, desequilibristas parte desa realidade sen ningún disimulo para tratar de construir alternativas socioeducativas a todo isto. Pretende compartir ferramentas e estrategias concretas para a acción e que nos leven un pouco á xestión da crise desta crise climática de forma vivida e non só sobrevivida. Entón, unha das estrategias de base que vai estar en toda a proposta educativa é desaprender todas esas relacións de poder que se dan nesa tríada, non? Que probablemente podríamos poñer algunha outra máis, non? Pero algunhas están disfrazadas tamén ou dentro, non? Do capitalismo e do patriarcado. E contarvos que cando comezamos na pandemia, Miguel, si queres pasar dúas máis, que se quedou aí esa tríada e a seguinte máis, cando nos vimos na pandemia reflexionando, non, sobre todo nese momento de subidón, de isto vai a facer que cambiemos todas as persoas, pois comezamos na cooperativa a construir un material teórico que traballara ese concepto de saúde integral, non? Como esas alternativas para darlle a volta ao que son as cousas negativas e construir en positivo ou naturalizar en positivo formas de facer, non? Entón, construímos cinco cartillas. Unha é a das emocións e dos sentires, porque vemos que é super necesario unha educación afectiva, que nos ensine a comunicarnos, a ver o conflito como unha oportunidade, a xerar estrategias que favorezan o benestar persoal e colectivo. Tamén creamos unha cartilla de medio ambiente que pretende achegar o concepto do medio ambiente dende unha perspectiva máis holística, non? E a cartilla da alimentación, que como é un tema complexo, que vai máis alá da mera inxestión de alimentos e que ten que ver co consumo que facemos e coas distancias e así, pois propuxemos facer un traballo en profundidade nese sentido, non? Polo que tamén falaba Pablo, de que estos cambios se van a notar a nivel saudable, non? Despois, construímos tamén unha cartilla para o equilibrio na comunidade. As persoas somos seres sociais e ecodependentes dos cuidados e dos afectos das outras persoas que nos rodean, e isto é algo no que temos que poñer o esforzo, non? E colocar no centro para aprender a vivir en comunidade, non? E non tanto nese individualismo que tamén se deriva das estrategias do capitalismo.
E outra das cartillas é a do tempo libre ou tempos de lecer, que se puxo moi de manifesto esta necesidade, non, que temos a persoa dos espazos e dos tempos de recreación, se puxo de manifesto na COVID, non? Entón, lle dimos como moito valor a iso, a aprender a habitar os espazos de outra maneira, non? Porque tamén o capitalismo nos leva a entender todo isto do tempo libre dende o consumo, non? E despois, xa dándolle unha volta máis grande e vendo a cantidade de propostas que creamos, xeramos unha alternativa de itinerarios, non? Entón, habería como cinco itinerarios, un é o do pensamento crítico, que é un itinerario que facilita a investigación e a comprobación de datos, de hábitos e costumes, e ofrece información para tomar decisións persoais e colectivas. Favorece ou pretende favorecer a sensibilidade cara a necesidades sociais e amplía a conciencia e a capacidade de respeto cara aos dereitos e deberes que temos. Outro dos itinerarios é o dos coidados, que serviría para centrarnos na necesidade de aprender a colocar os coidados no centro da vida, non? E que bebe moitísimo este itinerario das pedagoxías feministas ou de todas as teorías feministas en xeral. Outro itinerario sería o Atrévete, que é unha aposta pola diversión e pola creatividade, porque tamén consideramos que no sistema educativo se está a educar dunha maneira como moi hexemónica, non? E ofrecer alternativas pois vai a permitir que as aprendizaxes das persoas sexan moito máis diversas. E xerar creatividade amplía a posibilidade de imaginar e de crear accións diferentes ante as problemáticas da piscina da que falaba Pablo, non? Outro itinerario sería poñer o corpo, que este itinerario pretende desenvolver a utilización do corpo como intermediario da aprendizaxe, porque non todo pasa pola cabeza ou non todas as persoas precisamos que todo pase pola cabeza, entón, e tamén ver que aprendizaxes podemos extraer cando non todo pasa pola cabeza, non? As diferentes estrategias que xeramos e, bueno, esta sería a proposta. E un último itinerario é o do amor, que nun momento no que sentimos que o mundo parece tan polarizado, non, entre o amor e o odio, non só penso que nesta parte do mundo, non, ou neste país ou estado, faise preciso crear un itinerario no que aprender a elexir, a pensar e a actuar en positivo dende a construción. E, bueno, deixo un pouquiño aquí para ver despois as preguntas en concreto e Miguel vai a recoller agora a mestura dos dous proxectos e de como imos a entrelazalos e entrecruzalos. Grazas, Ángela. Pois nada, como acaba de adiantar Ángela, un pouco nese contexto, é dicir, situémonos en pleno confinamento, bueno, xa que tes un pouco máis adiante, ¿no? Nese verán de 2020, digamos que todo ese contexto levounos a buscar unha mestura entre estes dous proxectos, ¿no? A buscar unha mestura entre o Descarboniza que non é pouco, máis centrado en públicos adultos, especificamente casi que con públicos senior, con maiores, e este Desequilibristas que viñamos de señar, ¿no? Nese confinamento, e que está máis centrado en mocidade. Entón, entendíamos que a mestura dentro destes proxectos que daba como resultado este do desequilibrio e a descarbonización tiña como objetivo principal o de proporcionar ferramentas para a xestión dunha crise patente, moi visible, como podía ser a sanitaria, con outra quizáis máis abstrata, como podía ser a climática, pero manexando, como apuntaba tamén Ángela antes, aspectos relacionados con a desigualdade de xénero e outros moitos como os que poderían estar relacionados coa xustiza e demais. A nivel metodolóxico, a idea é desenvolver un traballo primeiro cos grupos por separado, é dicir, por unha parte cos maiores, por outra parte con mocidade, para que ao chegar a un determinado momento estes dous grupos se xunten, desenvolvan un traballo conxunto e se xanquen de artellar unha intervención, unha acción conxunta no seu barrio, na súa aldea,
na contorna que eles e elas consideren. Deste xeito, por decir de alguna maneira, a rapazada, digamos que vai a ter, vai a ser quen de sentirse parte de algo, ¿no? Como un aspecto fundamental dentro do momento no que estamos, e pola outra, como apuntaba Ángela, a xente maior pues, vai a ser quen tamén de poñer en valor os seus coñecementos e a súa traxectoria. O momento no que nos atopamos, que é precisamente o de estamos xa arrancando con este proxecto en tres concellos, en Santiago de Compostela, en Teo e en Padrón, o momento no que nos atopamos é o de facer efectiva esta mestura de metodologías de traballo, do descarboniza e dos equilibristas, está sendo unha construcción moi interesante, desde un punto de vista intelectual, vamos a decirlo así, está sendo unha construcción en donde a secuencia de traballo deseñada para descarboniza e a secuencia de traballo deseñada para os desequilibristas estánse retroalimentando, introducindo aspectos da metodoloxía socioafectiva. De forma que, dende un primeiro momento, os dous grupos saben que en algún momento se van a topar e comezamos xa con determinados aspectos de esa comunicación, da que se xa telemática antes de que se atopen, para acabar con esa acción conxunta. Apuntar simplemente, e isto o enlazamos xa para rematar co proxecto que apuntou antes Marta, non? Da construcción de narrativas de futuro, posto que, ademais de todas as cuestións que apuntou Pablo, non? E o que queremos facer dentro deste DES-DES, non? Deste de desequilibrio e descarbonización, hai un aspecto que para nós tamén resulta fundamental, non? Nesa deconstrución ou nese desmontar moitos tópicos, moitos aspectos que forman parte dun xeito case que estructural das nosas sociedades. E é que para enfrentar os retos presentes, ser quen de construir estrategias de adaptación e de relación, consideramos que é fundamental tamén construir narrativas e prácticas presentes e futuras, ¿no? Acordes aos escenarios que queremos promover, ¿no? É dicir, temos que ser quen de, por exemplo, no, en relación co a emerxencia climática, ser quen de romper os dous maiores tópicos que poda haber ao redor desta emerxencia, ¿no? Que é a doble saída, que sería, por unha parte, a hipertecnolóxica, a fantasía tecnolóxica de, bueno, non vai haber problema, vamos ser quen de superar a esta emerxencia climática a través da tecnoloxía, esa bala de plata da que falaba Pablo tamén, ou a outra narrativa que temos en riba da mesa é apocalíptica, é dicir, nos vamos a ir todos a toda por saco, vamos a acabar en un futuro rollo Mad Max e que se salve quen poida. Enfrentarse a estas narrativas vai a ser fundamental para ser quen de construir outras narrativas e ser quen de construir outras prácticas. E isto é o que nos fixamos como obxectivo no proxecto que aínda non arrancamos, pero que sí que xa temos financiamento a través da Fundación Caraso, da Nina Caraso, que é este do desequilibrio aos soños compartidos, de creación de narrativas de futuros hostiles. E aquí, pues, unha tríada de colaboración entre a nosa cooperativa, o grupo de investigación SEPA, a través do proxecto Resclima, e tamén, como invitado especial, maravilloso, o grupo Chévere, co que colaboramos xa no marco de Descarboniza que non é pouco, e no marco de Resclima, e co que, como nos gustou tanto traballar con eles e elas, pues buscamos a maneira de poder seguir facendo a través deste proxecto. Básicamente, o que queremos facer con este proxecto é desenvolvendo esta metodoloxía de traballo do DES-DES, é dicir, colléndonos un grupo de maiores, un grupo de mocidade, desenvolvendo estas secuencias de intervención, que a acción final sexa algún tipo de intervención teatral, precisamente para poder construir estas outras narrativas. A idea é desenvolvelo en tres lugares de Galicia e pues, esperamos que antes de que remate o ano xa podamos anunciar un pouco cales van a ser eses espazos, cales van a ser os grupos participantes e, bueno, que decirvos sobre as ganas que lle temos para comezar co proxecto e para meternos en estas construccións e en estes soños tamén, ¿no? Porque
Con isto rematamos, esperamos ternos axustado tamén ao tempo. Deixamos agora pues, as preguntas que irades formular. Nada máis, moitas grazas. Pois nada, estupendo. Tamén gracias por asustarvos ao tempo. Gracias por tantos estímulos, non? De accións en marcha, aí enlazando con cousas novas, este proxecto tan a inmediato xa, non? Pero tan necesario, que cando vin outro día na vosa web, dije, ah, que ben, que alegría, vamos a ver que surde de aí, que seguro que van a surdir un montón de cousas, pero hai que facilitar, non? Eso falaba Pablo antes de facilitar os contextos, pues vamos a facilitar os contextos onde podan surdir polo menos novas narrativas. Bueno, eu abro, teño aquí cousiñas, pero vou deixar primeiro por ser alguna persoa das que está conectada agora, quere facer alguna intervención, algún comentario, alguna pregunta de tantísimo que se contou. Así que os animo, se non, pois, teño, pero vamos a abrir un momentinho. Ou polo chat, se non queredes intervir directamente. Bueno, vou romper o... Eu, cando estaba escoitándovos, non? Viña má cabeza o que teño escoitado moitas veces, e é que realmente non sei se é unha lenda urbana ou non, pero falando de números, non? Que calquera cousa que podamos facer cada un de nós individualmente, que realmente que non sirve de nada. Que o problema xa é tan gordo, xa é tan tal... que teño escoitado, xa digo, moitas veces, non? Que os aportes que podamos facer cada un de nós non son significativos, máis que igual a nivel individual, non? Na nosa propia vida. Non sei, vivir dun xeito coherente co que pensas e todas estas cousas. Realmente é así. Realmente, non sei, por exemplo, sirve de algo, bueno, un exemplo, por exemplo, aquí en Coruña, segundo teño entendido, aínda que nos separemos as cousas, despois non, eso non realmente non se recicla. Por exemplo, eu aquí boto moitísimo de menos que haxa un contenedor para determinadas para determinado lixo que non teño nunca claro onde botar, non? Son cousas así moi pequeniñas. Entón, realmente é así? Máis aló da nosa de pensar, por exemplo, non sei, a nivel persoal, utilizar o transporte público, deixar o coche aparcado na casa o máis que o tempo que podas, utilizarlo só cando é estrictamente necesario, é dicir, aparte desas cousas, realmente sirve de algo. A nivel global, a nivel de parar este problema que se nos está a botar aquí en Río. Bueno, esa é unha cuestión que ten moito que ver coa tendencia a percibirnos como sin asencia para actuar, ¿no? Para o que comentaba eu da sobredeterminación, ¿no? Eu creo que non debería ser unha pregunta que se fixera, digamos, en abstracto, ¿no? Habría que valorar, estabas ponendo de exemplo dos comportamentos de separación doméstica de residuos, pues hay que valorarlos en función casi de cada sistema de xestión. Habrá casos donde ese comportamento é claramente eficaz e outros casos donde es esa simplemente unha, bueno, parte dunha estrategia de greenwashing, ¿no? de unha política municipal ou de a política dunha empresa de xestión de residuos ou de algún destas fundacións que xestionan ou teóricamente reciclan ou recuperan materia prima a partir de esos residuos, ¿no? Eu creo que en xeral a acción individual ten cando menos tres beneficios. Primeiro, si é realmente analizando cada caso, cada situación, cada acción, si é realmente positiva, ten un beneficio agregado, na medida en que centos, miles de persoas desenvolven un comportamento determinado, eso vai a ter un efecto cuantitativo agregado, ¿no? Que vai a ser positivo.
Ainda que, obviamente, si ese comportamento non se generaliza en términos de unha sociedade ou de un continente ou de unha región, a mellor globalmente non se vai a percibir inmediatamente esa cuestión. Pero ten un beneficio que moi, para mí incluso máis importante, e un beneficio de tipo socioeducativo, ¿no? Es decir, os comportamentos coherentes ou proambientais, si se proxectan no círculo inmediato das persoas e na súa comunidade, ten un efecto tamén de carácter pedagóxico ou ético-pedagóxico. Es decir, nos axudan a comunicar, ¿no?, que hai formas alternativas de moverse, de xestionar os residuos, de xestionar a enerxía, de resolver as cuestións de mobilidade, etc. etc., ¿no? Es decir, hai esa función pedagóxica, digamos, sociopedagóxica, habría que decir, é unha función tamén moi importante, ¿no? E despois, a nivel personal, eu creo que ten unha función ética precisamente de axuste, ¿no?, entre a percepción negativa da realidade e a nosa posicionamento diante desa realidade, ¿no? Si nos deixamos ir, será máis fácil que ese estado de coansiedade ou de solastalsia se traduzca nunha reacción emocional patolóxica por parte das persoas, ¿no?, e do seu contexto, porque eso se proxecta no contexto inmediato, no contexto familiar, no contexto das relacións persoais, ¿no? Entonces eu vería, dende esa perspectiva, primeiro, hai que valorar cada comportamento, ¿no?, na súa impacto real, ¿no?, pero hai que valorar tamén que máis alá dese impacto, digamos, obxectivable, ¿no?, en términos de reducción da pegada de carbono, da pegada ecolóxica ou de calqueira outro impacto que xenera a actividade individual, ¿no?, hai que valorar que ten outros efectos e que esos efectos son casi tan importantes como o posible impacto cuantitativo que teña ou obxectivable que teña, ¿no? E eu creo que eso sempre hai que poñelo en valor, ¿no? Moitas grazas. Solamente comentar que, bueno, esa é unha das preguntas clásicas que aparece nos grupos cos que traballamos, ¿no? Sempre hai algún momento en que nas conversas aparece isto, e isto sirve de algo, ¿no? Sirve de algo que eu faga isto ou deixe de facer, ou que fagamos incluso en colectivo, ¿no?, este tipo de cuestións. Nos hai unha das cosas que intentamos poñer, bueno, e con mocidade, lóxicamente, isto tamén está moi presente, ¿no?, ante ese medo, esa incertidume de cara ao futuro, pues, de decir, aquí xa non hai nada que facer ou que eu fago non ten maior valor ou non ten maior importancia. E nos aí sempre xogamos coa parte de xogar non solamente con termos climáticos, non solamente coa parte de mitigación, ¿no?, desta reducción da pegada, que, como apuntaba Pablo, é relevante, sino con pensar en clave de adaptación. É dicir, hai moitas destas prácticas sustentables ligadas á nosa pegada ecolóxica que van a permitir desenvolver estrategias individuais e colectivas que nos permitan adaptarnos á nova situación que vamos a encontrar. E aí é onde podemos intervir. Máis alá das actuacións que permitan reducir as emisións, vai haber adaptacións que nos permitan adaptarnos individual e colectivamente aos escenarios máis ou menos periagudos aos que nos estamos enfrentando e nos vamos a enfrentar nos próximos anos. E un pouco é a forma tamén de animar cara a acción frente á inacción da incertidume ou non saber que facer. Si alguien más quiere, yo voy a ir planteando una y después vuelvo a abrir, que enlaza un poco con lo que con que falábamos ao principio, ¿no?, do tema do ruido, este tema dos desexos, das necesidades. Nos levamos un tempiño coa rapazada que traballamos sempre no marco da educación formal, ¿no?, nos centros educativos, ese o espacio onde estamos a traballar directamente con xente nova. Sempre partimos nese paraguas, ¿no?, que temos do marco do dereito ao hábitat, que cando falas de saúde, Ángela, digo, estamos falando do mesmo, ¿no?, con nomes diferentes, pero queremos ir cara ao mesmo lugar, ¿no? Pero falamos sempre das necesidades básicas humanas, ¿no?, e do tema dos satisfactores, e facer esa crítica aos satisfactores que cuidan de cada un de nós, das relacións e do entorno. Entón,
aí era onde percibimos, non, nestes anos, como esa resistencia da rapazada, igual é porque o estamos a facer mal, non? Digo, como podemos, ou igual é unha reacción pois normal, primeiro me enfado, non, de resistencia, non, a esta alternativa que perciben como unha perda, non? Como é que se teño que mudar, non, co tema da alimentación, por exemplo, non? De unha alimentación pois saudable, tal, quido que non é negativo, que é positivo para todas, non? Positivo para o entorno, para a túa comunidade, para a túa saúde, para as relacións tamén, pero está en clave de escasez, non? Estamos como nesa clave de esa transición nos leva a escasez, a sufrir, a entón, como os desexos sempre nos movilizan, ¿no? Por eso o tema de convertir esas necesidades básicas en desexo, desde o punto de vista de que sabemos que os datos científicos, que esa educación científica, esa alfabetización da que falabades, bueno, pois igual te abruma, non? E te tumba, e hai que empregar certas cousas, pero que hai que eso, desatar, decíamos, ¿no? Outra serie de nudos que hai aí para movilizar cara a acción, ¿no? Non dende a vivencia de víctimas ou de que non podemos ou de que... Entón, bueno, aí, dende aí esta cousa de dar a necesidade de desexo, aínda que logo na aula traballamos contra os desexos, porque identifican os satisfactores cos desexos, en realidade, non coas necesidades, non? E temos que estar facendo este doble xogo. Pero aí vos queríamos preguntar no, na experiencia, non? Tanto do que tedes observado nestes anos de investigación sobre experiencias de educación como na propia acción que estades na vosa propia investigación, na vosa praxis, como que puntos, non? En que cousas notades que se está premendo un botón, o sea, como que pequeniñas claves estades identificando que funcionan, este achegamento entre distintas xeracións, que cousas fan que desaten pequenas cousiñas, non? Na xente nova ou na xente adulta para sair desa posición de víctimas ou de impotencia ante estos discursos, o sea, non sei se tedes identificada alguna clave que decir, ah, isto funciona, non? Se enfocamos por aquí ou quen está a dar hai claves, non? Nesas sesións, nesos procesos de descarboniza ou de desequilibristas, entendo que aínda está desempezando, pero en que cousiñas notaxedes que, bueno, por aquí, non? Isto é parte desos novos relatos, isto nos vai axudar a... É unha pregunta igual difícil ou abstracta, pero... Non sei, que eu topei este ano como con moitísima resistencia, volvía moi... dicindo, ou estamos plantexando mal, pero seguíamos un pouco na liña, ¿no? En a crítica sobre todo aos satisfactores, desde unha perspectiva ecofeminista, basicamente, ¿no? Bueno, no, sei que non están sendo estos anos moi anos típicos, ¿no? E que a xente está como tamén notamos aí, ¿no? Tamén o que falábades, non? De que precisamos tempos, espazos, precisamos como un pacto educativo, pero nas comunidades educativas, xa non aí arriba, non? De traballar en sintonía, porque estamos indo a plantexar uns discursos e logo as AMPAs, por exemplo, siguen traballando, non? En nos propios centros e o sistema, na productividade, no medo alumnado, seguimos con discursos de medo, non? Sobre o entorno, sobre... Entón, bueno, este pacto es... Que pudistes aí rescatar neste tempo que pensades que hai que seguir por aí? A ver, comezo eu con así un par de cousas e despois deuselle a Ángela que conte un pouco máis especificamente da parte de mocidade que vos falera. Na parte de descarboniza, digamos, hai tres aspectos que temos claramente identificados como claves no traballo cos grupos. O primeiro é o da memoria. O traballo cos maiores identificamos na conversa sobre a memoria, sobre a súa memoria, sobre o seu pasado, os seus recordos, identificamos, por unha parte, prácticas de baixo consumo, ¿no?
un pasado de baixo consumo, por eso chamamos memoria de baixo consumo, a SUR, e pola outra, un enlace emocional coa problemática climática. É dicir, xa non estábamos falando só de cambio climático como un aspecto abstracto, sino que estábamos falando de prácticas relacionadas con persoas importantes para elas, relacionadas con recordos importantes para elas, e que tiñan un significado en clave climática. Entón, a memoria, xa vos digo, coas persoas maiores foi un aspecto fundamental. Pola outra parte, o traballo grupal. Isto son así un pouco de perogrullo, pero xa apuntaba tamén Pablo na súa intervención a importancia que ten, digamos, o respaldo social das nosas actuacións. É dicir, unha cousa é que nos, en plan llanero solitario, vayamos o máis sustentable do mundo, e outra cousa é que fagamos esa transición, ese cambio en hábitos, en comportamentos, etcétera, etcétera, acompañado de outras persoas. Aínda máis, o traballo grupal facémolo dende o primeiro momento, é dicir, non é que lle soltemos un rollo, sino que tentamos que a través de esa conversa do grupo se cheguen a determinadas conclusións que acaben traducíndose en accións concretas. E por último, xa lle deixo agora tamén a Ángela, para además creo que vai a enlazar perfectamente con isto, a clave de xénero. Isto foi tamén outro aspecto fundamental. Ben é certo que unha porcentaxe elevadísima das participantes nos concellos nos que traballamos ata agora son mulleres, pero claro, a hora de facer esa lectura do pasado, había unha lectura crítica, a nostálxica, digamos. É dicir, había moitas persoas que decían, vamos a ver, sí, mira, no lavadoiro estaba moi ben porque estábamos todas xuntas, pero aos abañóns non nos quitaban aire. É dicir, esta lectura crítica do pasado, nada romántica, o que nos permitiu tamén foi poder ir colocando en riba da mesa cuestións, por exemplo, como o tema dos cuidados, non só os cuidados dentro do fogar ou entre persoas, sino cuidados a nivel comunitario. E aí nos permitían rapidamente enlazar cos cuidados da terra, por así decirlo, non? En lógica de enfrentamento a un problema planetario. Esto simplemente esas pinceladas que xa vos digo que foron especialmente relevantes no traballo cos grupos de descarbonización. E agora, Ángela, si queres comentar un poquinho de mocidade tamén. Sí, sobre todo, igual basándome un pouco no traballo que levamos feito con adolescencia, non? Que é un tema igual un pouco complexo, non? Dende o punto de vista educativo, e en no caso dende onde estou falando eu, non, dende a non crianza de menores, non, ou si sí, non ter menores ao cargo, non, e asumir esa responsabilidade. Pero eu sinto que unha das violencias maiores que estamos xerando as adultas contra a infancia e a adolescencia, unha das amputacións máis grandes é a falta de ferramentas para a vida. Estamos evitando que sufran, evitando responsabilidades, evitando frustracións, estamos evitando eso que igual nos vivimos en algún momento, e eso pa min xera adolescencia sin autoestima, adolescencia sin ferramentas, e de feito nas reflexións, non, que temos debates como moi potentes Miguel e eu na construción deste proxecto, nas reflexións que facemos é como as adultas teñen as ferramentas, non, por así decirlo, e a rapazada todavía temos que xerar a posibilidade de sentir como desexo ter ferramentas, porque nesa frustración, nese sufrimento, non, que ten a vida, porque é como inevitable pensar que si estamos organizadas dentro desa multicrise, non, do patriarcado, do capitalismo e cal era outro? Patriarcado, capitalismo e colonialismo, me falta que menos me afecta, non é casualidade. No. Pois nesa multicrise é como estúpido pensar que non van a vivir todo iso, non? Esas tres crises nos afectan directamente, nos conforman directamente como persoas individuais e como persoas que eu duvido moito que saibamos construir en colectividade, e isto o digo dende as dificultades, non, e dende o bonito que é tamén construir nos movimentos sociais nos que construo, pero é difícil. Cando facíamos a última diapositiva Miguel e eu, non, a de narrativas de futuro, e dialogábamos en plan narrativas de futuro, pero tamén prácticas de presente, non? Un dos regalos máis grandes que para min ten o feminismo, o transfeminismo,
e poder practicar en ámbitos pequenos outra forma de vivir, non? Que esos cuidados dos que falamos, que queremos colocar coa adolescencia, esos cuidados que tradicionalmente o patriarcado relegou cara unha parte da dualidade, os practiquemos de verdade, porque senón como vamos a saber construílos en globos máis grandes, non? Entón, para mí, unha das alternativas, e despois sí que me gustaría facer unha mención, unha das alternativas pasa por mirar a alteridade desos sistemas de crise, non? De mirar, no caso do patriarcado, mirar o necesario que foi para moitas de nós identificar identificar referentes mulleres, formas de teorizar, formas de practicar completamente diferentes nas que fomos educadas, non? Na parte do colonialismo, aí teño moito que calar, pero bueno, sería interesante convidar a persoas, non, migradas ou racializadas que puderan falarnos disto, non, pero beber das pedagoxías de coloniais, non, que por exemplo a metodoloxía socioafectiva pola que estamos apostando nós non é destas partes do mundo, non? Son estrategias de países que realmente enfrontan os conflitos, levan enfrontados conflitos de outra maneira, conflitos que xeramos estas partes do mundo, non, na maioría dos casos. E no caso do capitalismo está como xa moi traballado, non, esa alteridade, esa forma de compartir. Eu, para min, a clave está aí, pero creo que coa adolescencia hai que permitir autoestima. Hai que traballar a identidade, non? Pablo, nun momento que me quedei así pensando, falaba do tema da identidade das persoas da Norteamérica, non? De como vas a saber como se posicionen en función da identidade, en función do partido político. Pois eu creo que unha das crises que temos, non, é a identidade. A rapazada non sabe nin como é, nin como quere ser. E a adolescencia é un momento no que chocas con eso que tes na familia e buscas outra forma, non? Buscas outros modelos, confrontas con esos modelos, e evitando todo, eu non vexo posible. Entón, parte do desequilibristas vai a ir a eso, a palabra responsabilidade, a non infantilizar as sociedades, porque as adultas tampouco nos responsabilizamos. Entón, os modelos que teñen arriba para mirar, que son? O sea, xente de 40 anos de festa tamén. Sí, bueno, ou cun modelo de éxito, non? Todavía non cuestionado suficientemente, un modelo de, bueno, de productividade, de onde hai que ir, que penso que por eso digo, estos pactos que temos que facer a pequena escala onde traballamos, non? A grande escala e a pequena escala, porque se entramos en contextos educativos con plantexamentos que chocan con todo o que hai no alrededor, non? Desde o que se fai desde as asociacións de pais e nais, desde as propias familias, desde o currículum, non? O funcionamento do propio centro, non? Aí vexo eso, como esas friccións, non? E intentar tamén, por eso, o alcance de, bueno, pues vamos a traballar co AMPA, co centro, pero é como... bueno, eu conectei moito co que comentábame de traballar desde a identidade. É un tema racional, pero hai que conectado ao emocional, como todo, ¿no? E ir aí equilibrando. E logo, non sei, no plano do currículum formal que falaba antes Pablo, ¿no? Bueno, se está traballando no novo currículo educativo, en toda esta transformación, parece que tanto o tema da igualdade de xénero, do feminismo, o tema da educación ambiental, non sei se de educación ambiental ou educación para o cambio climático, non sei como están plantexando exactamente, vai a ter un peso maior. Non sei se tedes analizado algo, revisado algo, que sensación tedes, porque penso que ten máis que ver con incorporar que con o que falabas, Pablo, de reorientar, non, este currículum para aprender a vivir neses límites, non, dos que falabas. Non sei se tedes alguna impresión sobre por que esta é a oportunidade, é dicir, agora se está facendo. Vamos a ver, está recén aprobada o marco da LOMLOE, que o propio título da nova lei orgánica nos indica que non é unha nova lei realmente, sino que é unha reformulación da LOE e da LONCE para retrotraer algúns dos cambios que se introduciron nas legislaturas de goberno do Partido Popular con Mariano Rajoy, máis para incorporar algunha cousa nova, ¿no? É unha
realmente unha refundición, ¿no? Positivo, bueno, hai de positivo que se incorpora explícitamente o concepto de emerxencia climática, se incorpora explícitamente o concepto de transición ecolóxica, pero se incorporan esos dos conceptos no marco dos ODS, ¿no? Dos objetivos da Senda 2030, dos objetivos para o desenvolvemento sostible, ¿no? Entón, aquí a cuestión é se ese é un marco realista ou non é un marco realista, ¿no? Se ese é un marco do cal podemos esperar alinear o sistema educativo español, en este caso, con esas trayectorias que habíamos do grado e medio, ou estamos redundando en nos mismos problemas e nas mismas contradiccións nas que estábamos antes, ¿no? Eu sempre o poño de manifesto porque parece que o concepto de desenvolvemento sostible é un concepto que está moi claro e que está perfectamente asustado a problemática que pretende responder, pero non o teño tan claro. Por exemplo, o objetivo 8 dos ODS, o de traballo decente e crecemento económico, tuveron a decencia, entre comillas, de poñer traballo decente primeiro de crecemento económico, pero a meta 1 é a meta do crecemento económico, e además está unha cifra concreta, ¿no?, de crecemento, que non recordo ahora, está o 7%, E eu sempre animo a facer un exercicio, ¿no?, mental, ¿no? Vamos a multiplicar o 7% do PIB de aquí a ano 2030 en todos os países en vías de desenvolvemento, porque esa meta, a meta 1 é para os países en vías de desenvolvemento. Os outros, os que xa estamos supostamente desenvolvidos, temos que manter as tasas de crecemento usuais, que sabedes que son o 2-3%, ¿no?, porque senón non, a economía non xenera beneficios, non xenera traballo, bueno, a retórica do capitalismo de mercado, ¿no? Bueno, si collemos a todos os países que teñen que crecer 8% anual de aquí ao ano 2030, que máis ou menos sumarían 3/4 partes da humanidade, casi nada, resulta que no ano 2030 terían que ter máis que duplicado o seu Producto Interior Bruto. Bueno, pues non hai planetas suficientes no sistema solar, ¿no?, para alimentar de materiais, de enerxía, de biomasa ese crecemento. E por outra parte temos o 13, que é Acción polo Clima, onde non hai ningún obxectivo concreto. Como se aprobou antes da Conferencia de París, se di que, bueno, se queda a expensas do que se decida en a Convención das Nacións Unidas para o Cambio Climático, e entón vamos a suponer que é o grado e medio, ¿no? Bueno, pues si queremos obter ter alguna posibilidad de alcanzar o grado e medio, non podemos crecer o Producto Interior Bruto non pode crecer ese nivel en 10 anos. E se crece en ese nivel, non podemos aspirar a un grado e medio. E esta contradicción que hai entre o 8 e o 13, hai entre os objetivos, digamos, sociales, económicos e os objetivos ambientales dos ODS. É dicir, ou se consiguen uns ou se consiguen outros. O problema é que iso é unha comparación falaz, porque se non conseguimos os objetivos medioambientais, tarde ou temprano non vamos a poder garantizar os objetivos socioeconómicos, ¿no? Pero se non hai auga, se non hai recursos de biomasa, se non hai enerxía suficiente para manter os recursos, digamos, os procesos que garantizan a consecución dos objetivos socioeconómicos, non vamos a poder cumplir a senda ni de broma, ¿no? Entón, esa contradicción está aí presente. Por qué? Porque non se toca un elemento clave que é o crecemento, e o crecemento como causa última, ¿no?, o crecemento como condición sine qua non do desenvolvemento, como motor da Senda 2020, que é o mesmo motor que tiña a anterior axenda ou que tiña o programa de desenvolvemento sostible que se aprobou no 87 a nivel de Nacións Unidas, ¿no? Es decir, si seguimos apostando polo crecemento como condición para o desenvolvemento, as cuestións ambientais van a estar desasustadas e van a desasustar as cuestións socioeconómicas e non saldremos do... fiado con isto, porque hai que fiarlo con isto, os adolescentes teñen... o capitalismo non é unha abstracción que está fora de nós. O capitalismo nos coloniza e nos coloniza externamente, nos coloniza internamente, ¿no? Estaba eu pensando, cando retomaba deso tema de necesidades de sexos, que nas sociedades contemporáneas se dá a paradoxa de que podemos satisfacer de sexos, pero non necesidades. Que é unha clave do capitalismo, porque eso querrá decir que o impulso de consumo se vai a manter permanentemente activo. E os adolescentes, que é unha idade, como decía Ánsela, especialmente crítica, porque están definindo a súa identidade e están definindo
están descubrindo o mundo e están definindo o seu papel dentro do mundo, están no currículum ou no contexto escolar, están recibindo mensaxes contradictorias, moi contradictorias, extremadamente contradictorias, ¿no? Estamos experimentando en alguna colaboración con centros, chegamos e decimos que o cambio climático é o tema, debe ser o tema máis importante do currículo. Vale, vamos a ver se atopamos unhos voluntarios que queiran participar no que queredes facer, e entonces nos recreos vamos a facer unha actividade, saber tal cual. Claro, que mensaxe se transmite? Bueno, pues que é un tema secundario, ¿no? Extra escolar ou extracurricular ou paracurricular, como se queramos chamar, e o importante é o que sucede na aula, no currículo, ¿no? E todo o demais é un... Entonces, cale a mensaxe? Bueno, pues no. Pues é un tema importante e tal. E ademais, eso se contradí coa conciencia que están tomando os propios adolescentes sobre a realidade, ¿no? Entonces, hai por unha mezcla de pesimismo por unha parte e dun currículum que por outra parte desemboca, ademais, na secundaria, que é un tema, é un nivel educativo fundamental. Imaginadevos como é o tema. Empezas a traballar estas cuestións de unha forma máis profunda pola propia madurez, ¿no? Psicolóxica e moral dos adolescentes en nos últimos cursos de secundaria, no bachillerato, pero chegamos a segundo de bachillerato e de repente todo empieza a girar en torno a BAU. Cale a mensaxe que está mandando o sistema educativo, que todo o demais é secundario. Entonces, e na EBAU, como que decía Ángela, respostas aos problemas relacionados coa identidade de xénero, coa identidade social, de clase, ou coa identidade ambiental, ¿no? Son total e absolutamente secundarios. ¿No? O sea, cando vamos a un centro sabemos que en bachillerato é moi difícil traballar. Cando é unha etapa crítica precisamente para recolocar ou construir e deconstruir a identidade esa que levamos dentro do capitalismo e construir ou axudar a construir novas identidades alternativas. No, aí é importante para os estudantes, para as familias e para os centros e para os docentes, pola propia configuración do sistema é cale a nota media que tes na EBAU. E para os que están xa fora do sistema ou están no sistema profesional é como recolocar, como orientar a formación para recolocarse no mercado de traballo. Porque a finalidade, desde os anos 50 dos sistemas educativos modernos, ¿no? É como asustar as persoas ao mercado de traballo. E ese objetivo central que está máis ou menos camuflado, máis ou menos diluído na retórica dos ODS ou de outra retórica que queramos asumir, sigue sendo prioritario. E os adolescentes eso acaban captando. Non estamos falando de persoas insenuas, ¿no? Estamos falando de persoas que teñen conflictos, que é distinto, ¿no? Sí. E non é un propio conflicto, é o propio sistema educativo, a dinámica na que os introduce, non? De o nivel de o tema ambiental xera en ansiedade, pero o tema do funcionamento da educación secundaria, non? A esa cantidad de materias que se ven sometidos. Bueno, hai un facemos cartografías emocionais con eles da cidade e tal, e un lugar clave de malestar é o centro educativo, e non é un decir por decir, hai cousas moi claras ubicadas aí, non? E que se generan esas sensacións e vivir nesa contradición, non? Que nos incrementamos, creo, cando oímos esa dosis de contradición de e nos mesmas estamos atrapadas, non? De ir a falar de cuidados, pero veña rápido en 50 minutos que pique e inda que tratamos de plantexar o último traballo que estamos facendo en 4 anos co mesmo grupo, non, de acompañaros dende primeiro hasta cuarto para polo menos non ter como que ir como cabras en, non, a correr, decir, bueno, pois collemos un grupo en cuarto hasta en primeiro hasta cuarto, imos cada ano pois un pouquiño neste camiño, non, de nun itinerario de poder ir traballando diferentes cousas, pero aínda así estamos dentro desa maquinaria, non, que ten o propósito que ten e que ten esa funcionamento, mesmo os docentes, non? Que penso que estamos aí, todos nese contexto de contradición e que precisamos, bueno, esas prácticas, esos discursos, non? As narrativas e as prácticas para intentar ir virando, non? E que abordar estas cousas nos axuden a xenerar benestar, non máis... Fíxate, Marta, e fíxatevos un dato histórico que é moi relevante, ¿no? Cando
todos seguramente, seguramente que todos estamos conectados, todas as que estamos conectadas, coñecen esas famosas gráficas do antropoceno, ¿no? No ano 1950 se dispara a producción de bens, a producción de servicios, se dispara o consumo de materiais, se dispara a extracción de minerais, se dispara o consumo de enerxía, se dispara o Producto Interior Bruto, ¿no? Se disparan, empiezan a crecer de forma clara con una ruta exponencial, ¿no? Pues curiosamente, precisamente en los años 50, en España, en los años 70, pero por razones coyunturais que seguramente todos sois capaces de identificar, é cando se produce a modernización dos sistemas educativos en Occidente. E cal é o objetivo desa modernización? Responder a un mercado, ¿no? a un sistema de producción que requiere dunha man de obra cualificada que antes non necesitaba por a súa propia lógica lenta, entre comillas, de funcionamento, ¿no? De repente, nos anos 50 e 70, en os países máis industrializados, en Europa, en Estados Unidos, en Canadá, en Xapón tamén, no núcleo, ¿no? dos países máis desenvolvidos, todos os sistemas se modernizan os seus currículos, ¿no? para atender a modernizar a sociedade, pero para que, fundamentalmente? Para responder ás necesidades desa gran aceleración, ¿no? que deu lugar ao que agora chamamos antropoceno, ¿no? que xa se vende antes, pero que aí se acelera claramente e nos sitúa no momento actual de protocolapso, o colapso, o situación crítica, ou como queramos denominalo, ¿no? E en este século non avanzamos sobre ese elemento, sobre ese eixo do currículum, máis que convertindo, que é un cambio bastante importante, convertindo a propia educación nunha mercancía, que é outra volta de tuerca, ¿no? dentro do capitalismo. O sea, xa non só nos interesa, ¿no? a que responda público, fundamentalmente, as necesidades do mercado, sino que, ojo, porque os propios servicios que xiran en torno á educación son susceptibles a sí mesmo de convertirse en mercadurías, ¿no? no mercado de servicios, ¿no? E agora o que está crecendo exponencialmente é precisamente o mercado de servicios educativos. Tardou, ou hai un lapsus, ¿no? onde non se viu, porque digamos o contexto keynesiano, ¿no? sobre todo en Europa, pues, entendeu que esa resposta ao mercado tiña que ser pública, pero agora se están descubrindo que, ollo, porque esta resposta da educación ao mercado tamén pode ser privada, ¿no? E entón, bueno, que vos vou a contar, ¿no? de como se están desenvolvendo todo, en concreto na formación profesional, toda a oferta de ensino privado, porque non só alimenta a gran aceleración, sino que ela mesma é un obxeto de mercado desa gran aceleración. Producto, ¿no? E agora a educación para gran toda producto. A vida, pero a través de este itinerario. E os MOOC baratos e masivos, que é pues, un negocio en expansión crecente, por exemplo, porque nese mercado hai que ver que é máis rentable, ¿no? que produce máis marxen de ganancias con menos esforzo e con máis cobertura. Másters, non? Os másters de acceso a determinadas Martes, que non hai plazas nin de broma no público. A devaluación dos másters que se fixo con Plan Bolonia, perdón, dos grados que se fixo con Plan Bolonia para revalorizar os másters e abrir, digamos, as universidades públicas en Europa a iniciativa privada, ¿no? Por aí van as cousas, ¿no? Bueno, son as 8:30, eu non teño prisa, pero podemos... Me gustaría escoitar tamén algunha das persoas que estuvo asistindo ao seminario, pero están todos e todas moi... Eso, muy eso. Calados e moi calados. Perdoade que vengo o peque. bueno, se alguén quere facer algunha intervención, é o último momento para non quitar tampouco máis tempo, dixemos unha hora e media, xa nos alongamos como media hora máis. Hola, Laura. Ay, hola. Qué sorpresa. Eu non vou intervir porque son, vamos, non teño coñecemento sobre estes temas. É un placer escoitarvos, estar aquí con vos e aprender con vos e pouco máis. E agradecer a organización deste maravilloso seminario e pouco máis e saudarvos a todas e a todos. Hola, Laura. Hola, Pablo. Nada, eu me, bueno, é un pouco como, para mí é como tranquilizar, bueno, entre comillas, ¿no? Pero, bueno, a sensación de que estamos
transitando camiños complicados, con moitísimas contradiccións. Bueno, todas estas barreiras das que falabas, Pablo, antes, que sí, decías tres, pero cada unha é un abanico imenso, non? Bueno, de sabernos que estamos elevades moitísimos anos, entón, bueno, pues sumarnos aí, aportar un graniño de area, creo que todas, da igual, desta comunidade de veciños, todos temos que entrar nesta educación, así, sen moitos máis apelidos, porque é o que precisamos, esta educación que nos permita seguir vivindo, basicamente, non? Individual e colectivamente. Entón, nada, desexarvos moitísima sorte, moitísima enerxía, moitísima ilusión e creatividade para esos proxectos que veides pasar pipa, non me cabe dúbida, ainda con todas as dificultades, pero estades super ben aí acompañadas, non? Como equipo, e nada, e moitísimas gracias por estar hoxe. A todas. Moitas gracias a vos e ata a próxima. Grazas polo encontro. Sería bonito toparnos e compartir aí que faceres, que seguro que nos retroalimentábamos ben. Porque hoxe estamos nós, pero moitas das que estades aí estades facendo cousiñas. Entón, bueno, tamén agradecer a visibilización dos procesos, non? Sí, bueno, pues seguiremos a pista de esos proxectos e dos novos tamén, ¿no? A ver o que dan de sí. Nada, próxima semana convocarvos para o próximo mércores que van a estar Marta Pascual, que é unha pedagoga tamén, ecofeminista de Ecologistas en Acción, que nos vai aportar un pouco máis especificamente esa mirada. Miriam Leirós, que de, bueno, a coordinadora docente en Migrán, profesora de educación primaria, que nos vai a falar un poquinho da experiencia de Teachers for Future, ¿no? Precisamos tamén esa comunidade de profes aí implicados, un pouco a coordinadora a nivel estatal deste proxecto. Así que vos esperamos a todas para a próxima semana para seguir aquí hilando. Pois moitas gracias. Estamos en contacto, que teño que seguir falando con vos. Graciñas. Chao.